Que tal, como estades? Durante máis de 40 anos, dous réximenes totalitarios dominaron a península Ibérica. Foron as ditaduras máis lonxevas de Europa, naceron e morreron case ao mesmo tempo e colaboraron desde o primeiro momento no control das fronteiras e na defensa mutua ante calquera agresión estranxeira. A raia converteuse nun lugar de tránsito desde o momento mesmo no que se produciu o golpe en España. Para algúns foi a pasarela cara á liberdade, que os levaría directamente ao exilio. Para outros, un espazo de resistencia desde onde plantar cara ao franquismo. Pero tamén chegou a ser unha ratoeira onde os opositores a Franco eran capturados pola policía salazarista para seren devoltos despois a España ou internados en campos de concentración lusos. Hoxe, no capítulo 32 da ferida aberta no 36, falaremos da represión e a resistencia na raia. Un tío meu foi torturado e dérono por morto, que ao final sobreviviu. El dixo: "Non, se me tendes que matar, mataime de frente". Anduveron a tiros, pero non lle deron. Cruzou no río, cortou os alambres e el marchou pa Portugal. Temos recollido sobre 49, deses 49, a imensa maioría, o 99%, eran homes, a única muller fusilada na provincia de Ourense foi Erundina Álvarez Pérez, e a outra muller, que era Gerarda Rodríguez Araúxo, estaba recén parida, foi aldraxada, foi mallada e foi violada polos falanxistas, quen posteriormente a lanzaron a unha poza de rego. Castro Laboreiro acaba por ser uma placa giratória e de permanência de muita gente. Com dificuldades económicas, não é? As pessoas sobreviviam como podiam e aí é que há muita solidariedade. Co investigador portugués Américo Rodríguez, experto na historia dos guerrilleiros antifranquistas na zona de Castro Laboreiro, e o historiador Carlos Morais, presidente do Comité pola Memoria Histórica do Val da Limia, transitaremos polas terras da Raia. Farémolo nun programa moi especial que elaboramos nesta ocasión desde os estudios de Radio Allariz, en colaboración cos compañeiros de Galiportus, un podcast centrado na realidade galego-portuguesa. Un programa no que lembraremos, coa axuda de Aser Álvarez, aquela fazaña heroica ideada polo poeta ourensán Pepe Velo, o secuestro do buque Santa María en xaneiro do 61 para chamar a atención internacional sobre as ditaduras ibéricas. Para min Velo é un estratega no sentido en que el estudiou, por exemplo, dereito internacional público e privado durante varios anos para que esa operación nunca fora considerada un acto de piratería. E, de feito, tivo que enfrontarse aos seus correlixionarios porque cando chegaron a Recife querían coller o diñeiro que había na caixa forte do barco, non? Que había moitos bolívares, dólares, moneda brasileira, pesetas, e Velo aí foi un home nese sentido moi claro e contundente, preparouno todo moi ben, e cando se desclasifican os papeis do Departamento de Estado dos Estados Unidos, en todo momento é considerado un acto político, un acto revolucionario, e así foi tratado en todo momento. Pero ademais viaxaremos a aquela primavera do 74 en que a ditadura portuguesa caeu tralo triunfo da Revolución dos Caraveis. Cando la Vila Morena, terra da fraternidade. Unha revolución que cumpre estes días 52 anos e que viviu en primeira persoa a catedrática de Comunicación Audiovisual e académica Margarita Ledo. Eu chego en setembro do 74 e chego xusto na tentativa do espinolazo, do primeiro espinolazo. E o primeiro que fan, recordo, é levarme a unha barricada na Ponte de San Luis. Entón, esa é a miña primeira imaxe da revolución, unha barricada nocturna e moita xente defendendo co corpo, idealmente, un posible recuo da revolución. A Revolución dos Caraveis insuflou azos en España nun momento no que o réxime comezaba a esmorecer como consecuencia das revoltas obreiras e estudantís rexistradas durante a década dos 70. A historiadora lusa Raquel Varela afirma que tanto en Europa como nos Estados Unidos había pánico a un efecto contaxio. Toda la documentación diplomática, militar y política demuestra cabalmente que assim que empieza la revolución de los claves en Portugal, las élites franquistas dicen: hay un miedo, un temor terrible del contagio de la revolución portuguesa al Estado español. Y eso también lo decía. Los Estados Unidos y la diplomacia norteamericana, que podía haber un Mediterráneo rojo, que tenía que empezar una transición pactada para evitar unha explosión revolucionaria en España. De contado imos con todo isto, pero antes repasamos outros asuntos que foron noticias tes días son as novas da memoria. O vello cárcere de Lugo será declarado lugar de memoria democrática este mes de maio. Así llo comunicou o delegado do goberno Pedro Blanco ao alcalde Miguel Fernández durante unha visita ao antigo penal. A distinción que se publicará no BOE recoñece o traballo de rehabilitación deste espazo polo que pasaron arredor de 5.000 reclusos e marcado pola represión durante a Guerra Civil e a ditadura. Falan Pedro Blanco e Miguel Fernández. Eu creo que é merecido porque, ademais, a cárcel vella representa como ningún outro eses momentos que non deben ser esquecidos. Creo que este é un lugar en donde a pedagoxía nos permite conocer un pouco máis o noso pasado. É importante porque nos vai permitir primeiro seguir conseguindo fondos para a súa conservación e o máis importante de todo, é dicir, podemos expoñer públicamente, gráficamente, pois unha situación que ocurriu para que nunca máis se volva a ocurrir. O Congreso investigará o bibliocausto franquista, queima de libros perpetrada polos fascistas durante a Guerra Civil. O texto condena a queima de libros durante a guerra e recoñece a represión sufrida polos profesionais da cultura. A primeira gran fogueira documentada produciuse na Coruña en agosto do 36, con máis de 1000 exemplares destruídos. Houbo tamén queimas na Praza de Armas de Ferrol ou na Costa da Morte, en Cee. Moitos autores foron perseguidos, tamén mestres, editores, libreiros e bibliotecarios, como Ángel Casal ou Juana Capdevielle. A iniciativa impulsada polo PSOE saíu adiante co voto en contra do PP e Vox e a abstención de UPN e Junts. Votos emitidos 346, a favor 170, en contra 169, abstenciones 7. Se aprueba la proposición no de ley. O Goberno pide formalmente ante a xustiza a extinción definitiva da Fundación Francisco Franco. O ministro de Cultura, Ernest Urtasun, considera que a entidade non cumpre cos fins de interese xeral e que as súas actividades supoñen unha humillación ás vítimas do franquismo. Reclama, ademais, que pasen a dominio público os 30.000 documentos que alberga aínda a Fundación. La Fundación no cumple fines de interés general y, de forma añadida, no solo se dedica a hacer apología del franquismo y de Francisco Franco, también desarrolla actividades y difunde mensajes que suponen menosprecio y humillación a las víctimas, vulnerando directamente su derecho a la verdad, la justicia y la reparación. O anuncio dos trámites para extinguir a Fundación Francisco Franco produciuse o pasado 14 de abril, coincidindo co 95 aniversario da proclamación da Segunda República. Co gallo deste aniversario, a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña nomeaba Republicano de Honra a Miguel Ángel Gómez Álvarez, Gus, activista antifranquista detido e encarcerado nos anos 71 e 73 pola súa participación en mobilizacións estudantís. No seu último resto foi brutalmente torturado por Billy el Niño, como denunciaba el mesmo hai uns meses no Parlamento Europeo. Me agarraron y comenzaron a repetir la tortura de los glúteos. Esta vez el que golpeaba fue Billy el Niño, y me dio con tal fuerza que llegué al límite de soportar el sufrimiento. No Barbanza, mentres, a CRMH nomeaba republicano de honra o historiador ribeirense José Antonio Pérez Fernández polo seu inmenso labor investigador sobre a represión franquista na comarca. A entidade salienta o seu esforzo por recuperar historias silenciadas como a do alcalde da Pobra Manuel Hermo Vidal, fusilado en Boisaca e protagonista do seu último traballo. En Goián, entre tanto, a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Baixo Miño entregaba o seu premio anual ao forense Fernando Serrulla, recoñecendo así a colaboración prestada nas exhumacións das fosas de Cabreira e na de Soutelo, en Salceda, que aínda continúan. Y yo quiero destacar aquí, en este acto, el papel fundamental de las asociaciones memorialistas como la vuestra, ¿no? No creo que tengan que ser las asociaciones las que tengan que buscar a los desaparecidos, ¿no? Las asociaciones están sustituyendo el papel del Estado, ¿no? En Ferrol, mentres,. Traballadores de Navantia renderon homenaxe o pasado 14 de abril aos máis dun cento de operarios dos estaleiros asasinados durante a ditadura franquista e reclamaron de paso a creación dun arquivo de memoria histórica e un espazo digno pro recordo permanente dos represaliados. O fotógrafo e cineasta laricano José Suárez, protagonista do Día das Artes Galegas deste ano. A Real Academia Galega de Belas Artes destaca a súa proxección internacional e o seu labor retratando a vida cotiá tanto en Galicia como no exterior. O seu sobriño, Xosé Luis Suárez Canal, salienta o inmenso respeto e dignidade co que trataba os seus modelos a través do obxectivo da súa cámara. Trataba aos mariñeiros, aos artesáns, aos campesiños da Mancha, sempre os trataba cunha gran dignidade. E iso vese na fotografía. É algo característico do que pode ser a fotografía humanista. Por certo, ata os estudios de Radio Allariz ímonos trasladar hoxe para facer este capítulo 32 da Ferida Aberta no 36, un capítulo especial en colaboración cos amigos do Galiportus. Un, dos, e un, dos, tres, sí! Após séculos de estarmos de costas viradas, já era hora de nos falarmos e de nos ouvirmos. Aqui começa o Galiportus. Galiza e Portugal, voz a voz. Hoxe no Galiportus falamos de represión franquista, falamos de solidariedade galaico-portuguesa e facémolo dunha maneira moi bonita, duplicando intereses e esforzos cunha compañeira de podcast. Hola Nuria, moi boas. Moi boas, Germán, que tal, como estás? Que maravilla, que visita tan boa. Moitas grazas pola acollida. Oh, é unha... Sempre dá gusto vir a Allariz. Non é fácil que te acollan, no. Nin é fácil tampouco que che acepten un pouco os convites. Non é fácil sí. Cadrar axendas. Non é fácil, pero creo que paga a pena a oportunidade, non? Pois sí, é unha experiencia polo menos da nosa parte moi innovadora. Temos feito evidentemente, como che pasa a ti, moitas entrevistas e moitas cousas, e foi moi interesante contactar contigo porque podemos unir dous planos moi interesantes, como é a versión nosa do Galiportus e despois a túa versión historiográfica da ferida aberta. Sí, bueno, un proxecto que naceu aí ano e pico aproximadamente coa intención de facer un pouco de memoria, non? E intentar recabar todas esas testemuñas, todas esas vivencias que comezaron co golpe do 36 e que se prolongaron incluso máis aló da ditadura franquista, non? E entón eu, pois, neste proxecto, neste podcast, o que intento é pois relatar o que pasou, axudándome de expertos, de asociacións memorialistas e tamén das testemuñas, que pa min son a parte máis maravillosa, non, deste traballo, que ben, que me está dando moitísimas satisfaccións. Moito traballo tamén, moito, o propio sí. traballo. Como para os oíntes do Galiportus que estean agora atentos a este programa aí en colaboración, un pouco de onde nace a idea da ferida aberta? Bueno, a ver, o tema da memoria é un tema co que eu estou vinculada desde hai moitísimos anos, teño traballado a nivel de investigación e agora parecíame que era o momento, non? Quixen empezar antes do 90 aniversario porque dixen seguro que ano que vén hai moitas outras iniciativas similares, tamén un pouco por crear un pouco de contexto, non? E por intentar facer e ofrecer tamén a aqueles que me sigan, si que hai alguén aí, unha panorámica de como foi a represión fascista durante esas catro longas décadas, non? Entón intento percorrer distintos puntos de Galicia, buscar protagonistas, buscar espazos, buscar lugares e despois intentar contextualizar, e o resultado este que temos aquí. Dar voz, visibilizar sí, un pouquiño. Sí, sobre todo e facer memoria. É o Galiportus. Como nace, cando nace e por qué? Que foi o que che levou a facer este proxecto, Germán? Pois mira, é interesante, hai tamén un par de aniños, un poquiño máis, 2 anos e medio máis ou menos, que tiven a opción de achegarme por Radio Allariz, que sempre a min e a miña xeración sempre nos abriron as portas, porque sempre fomos xente de radio, e xa facíamos radio na época da universidade, e un pouco a raíz dun traballo fin de grado agora nesta reciclaxe de adulto, con un pouquiño na cuestión da comunicación, pois. Evidentemente as cousas, os asuntos galaico-portugueses sempre me chamaron moito a atención e dixen, por que non? Un pouco radio, no que significa radio municipal, radio colaborativa, e tamén podcast nas plataformas, facendo o que a mí me gusta, que é falar, e é falar de cuestións de actualidade, protagonistas de un tema que tamén está un pouco silenciado. Sí, é certo. Non ao nivel, evidentemente, de cuestión máis Sí, é certo, pero ás veces esquecémonos dos nosos veciños e veciñas que están aí ao lado, que tan importantes foron e continúan sendo, non? Sí, eu creo que faltaban moitas conversas, faltaban moitas conversas de moitísimos temas, non puxen cancelas, quixen e quero e queremos facer diferentes temáticas. Temos unha sección de historia e historias con o noso compañeiro Abraham. Facemos pequenas pílulas aí cortiñas de episodios históricos galaico-portugueses. Agora neste noso programa falaremos, seguramente lle ubicaremos parte desas historietas en versión longa cos nosos convidados, mas despois non nos pechamos, facemos un pouco todo o que temáticas evidentemente de música, de cultura, de deporte, de medio ambiente. Un pouco de todo, buscando lugares comúns, non? Sempre. E que aprendeches e que desaprendeches con este proxecto? Ai, que boa. Pois aprender que sempre hai espazo para novos contidos, que isto de riste un pouco cando ves isto de este titular, non? De creador de contidos. Realmente é curioso porque cando comezas así a darlle un pouco, aparecen máis e máis e máis temáticas e non parece que nunca acabas. É o que me pasa a min tamén, non? É unha cousa que dis, non pode ser. Sí. Queres Eu algo... digo, debería ser diario este programa, non pode ser quincenal. Se cadra estás un pouquiño fora da onda, porque a xente non ten tempo para tantos programas e tantas historias. Pero sí, eu teño esa sensación tamén de que hai contidos galaico-portugueses para cubrir un diario sin problema. Bueno, imos entrando en materia, que che parece? Vamos logo. Bueno, aproveitamos que estamos nestes maravillosos estudios de Radio Allariz, poñemos en marcha o noso experimento. Veña. Pois o noso experimento hoxe é moi interesante, co foco, Nuria, evidentemente, nesa correspondencia co Galiporto, sobre todo do que significou a represión na raia. Sí, nesta área xeográfica, a ver como se viviu o alzamento, os 3 anos de guerra, falaremos de fuxidos, falaremos tamén dos que se incorporaron á guerrilla, e veremos tamén como foi a acollida que Portugal brindou aos represaliados tras a revolución dos caraveis. O primeiro convidado trátase de Carlos Morais, verdade? É presidente do Comité da Memoria Histórica do Val da Limia. El é de Muiños, da aldea de Mugueimes, é autor de numerosas investigacións centradas na recuperación da memoria antifascista nesta comarca. Forma parte xa da Biblioteca da Limia desde hai nada, é militante comunista, unha persoa moi comprometida política e socialmente, colaborador habitual de moitos medios digitais. Que tal, Carlos? Benvido, como estás? Hola, moi boa tarde, Nuria. Como pasou no resto de Galicia, na Baixa Limia, os fascistas non tardaron en organizarse despois do golpe, non? E comezaron a actuar apenas uns días despois do alzamento, non? Quería saber un pouco en que zonas actuaban, onde perpetraban os seus crimes nesa zona, Carlos. A ver, como sabedes, o que é o Val do Limia pois son os 6 concellos dunha das comarcas do sul occidente da Galiza, non? Entón, realmente foi no conxunto dos 6 concellos, nos quais nos intervimos, que son Bande, Calvos de Randín, Entrimo, Lobeira, Lobios e Muiños, non? Pero basicamente o que foron as execucións pois son en sitios bastante concretos, non? Para nós o que é o ponto cero, non, da represión, o centro da infamia, non? É a chamada curva de Fontaboa, que fica na estrada que vai de Bande para Muiños, entre as aldeas de Negueiroa e Xordos, e alí á beira dun regato, o regato do Caúño, pois ten lugar as dúas primeiras execucións das quais nós temos constancia. A primeira foi o día 29 de xullo do 36, ou sexa, 9 días despois do inicio do golpe de Estado na Galiza, porque, como ben sabedes, o golpe de Estado na Galiza, a diferencia do conxunto do Estado español, ten lugar o día 20, non? Por iso nos defendemos que o día 20 de xullo é o día do xenocidio galego. Entón, o 29 de xullo do 36 executan na curva de Fontaboa ao primeiro antifascista, que era Juan Manuel Álvarez Álvarez, coñecido como Noches, un campesiño de 62 anos que formaba parte da dirección do Sindicato Campesiño de Negueiroa. E o día seguinte, o día 30 de xuño, ten lugar a segunda execución neste mesmo sitio, E neste caso é de Genaro Alonso Santos, que era dunha aldea alí próxima, e que foi, bueno, e que era padeiro, era de Mexide, pertence tamén ao Concello de Bande, e con toda probabilidade pois formaría parte de algunha das múltiples organizacións sindicais campesiñas que se estaban organizando desde a vitoria da Frente Popular en febreiro do 36 en toda a comarca. Tratábase un pouco de estender o terror. Eu teño che oído dicir que os golpistas non actuaban ao azar, non tiñan moi claros quen eran os seus obxectivos, os que tiñan que eliminar primeiro, non? Sí, efectivamente, digamos que, a ver, nós temos recollido até o momento 49 víctimas, non? Destas 49 víctimas, a nosa análise é persoas que foron executadas no Val do Limia, algunhas non eran do Val do Limia, mas foron transferidas desde a prisión de Ourense e foron executadas, pois o caso de Roberto Blanco Torres, Eulogio Vázquez Gómez e José Villaverde Iglesias, que foron executados pois na chamada Corga da Videira, no quilómetro 67 da antiga Nacional 540 entre Ourense e Portugal, mas alén diso tamén contabilizamos nestas 47 víctimas mortais do fascismo na comarca aqueles veciños da comarca que foron executados fora da comarca por diferentes razóns, ou ben porque estaban traballando naquel momento fora da comarca, ou vivían fora da comarca, ou que foran trasladados fora da comarca. Mas sí, o que foi a represión non foi ao azar, non se collía as primeiras persoas que encontraban, senón basicamente tiña un obxectivo que era descabezar e destruir os principais dirixentes políticos e sindicais existentes naquel momento. E iso foi, bueno, o que levou a que os que realmente cumprían esa función, o que eran os sicarios, que eran as milicias falanxistas que actuaban, bueno, que tiñan a súa sede en Bande, que era a cabeza era e sigue sendo a cabeza do partido xudicial na comarca, seguían as ordes e as directrices que lles daba pois o tenente, o comandante do posto da Guardia Civil de Bande, que era o tenente Ildefonso Cristóbal Calvo. Mas sí, a represión era selectiva e moi ben seleccionada. Carlos Morais leva anos realizando un traballo moi minucioso, non? Tentando poñer nomes e apelidos a esas 49 víctimas, non? Vas ca túa cámara recollendo testemuñas que nos permiten coñecer tamén de primeira man un pouco quen eran as vítimas e quen eran os represores nesta zona. Testemuñas como estas. A certa verdad é que un tío meu foi torturado e dérono por morto, que ao final sobreviviu. Tuvo que marchar pa Portugal hasta que o avisaron de que podía regresar. Avisárono varias veces de que andaban detrás del e dixeron: ponte de espaldas. El dixo: non, se me tendes que matar, mataime de frente. Traían a morta e querían a lavar, que viña chea de sangre, os veciños e non deixaron tocala, e que fixeron un escarnio moi grande na guerra, moi grande, moi grande. Eu era pequena. Sei de cinco que trouxeron alí ás Conchas e afusilaron cuatro. E un escapou coas mans atadas con alambre nas pernas. E anduveron a tiros, pero non lle deron. Cruzou no río, cortou os alambres, foi a parada de Piedad que chama, e el marchou pa Portugal. Levárono hasta Santa Comba e a mamá acompañando, pero arrededor iban os señoritos ises. E a xentiña toda quería ir e saían por os camiños e non nos deixaban chegar ao cementerio. A caixa do meu tío, sí. O meu avó non deixaba que a carreteira pasara por determinado sitio hasta que lle chegaran os papéis oficiais que deran autorización para meter a carreteira por aí. E que nun momento dado viñeron a buscar e o pasearon. Esa é a versión que sempre tuvemos nós. Pero en realidade non se falaba deste tema, eh? Na miña casa non se falaba moito desto. O sea, era un tema tabú. Tabú, total. Traballo moi minucioso, como vedes, o que están desenvolvendo os membros do comité da Baixa Limia, Carlos, e que dá conta un pouco do alcance da represión nesa comarca, non? E que describía un pouco quen eran as vítimas, quen eran os represores e cal era o clima tamén que se vivía nesa zona de Galicia, non? A ver, nós, como che decía, temos recollido sobre 49, deses 49, por dar uns datos, digamos, estatísticos, a idade media dos executados está á volta dos 35 anos e medio, son homes, porque salvo o caso de dúas mulleres, a única muller fusilada na provincia de Ourense, que foi Erundina Álvarez Pérez, e que era de Ferreiros, unha das aldeas de Entrimo, e a outra muller, que era Gerarda Rodríguez Araúxo, que era natural de Parada do Monte, concello de Lobeira, Labrega, e que faleceu o 7 de agosto do ano 43 en Senderiz, outra das aldeas de Lobeira. Estaba recén parida, foi aldraxada, foi mallada e foi violada polos falanxistas, quen posteriormente a lanzaron a unha poza de rego. Entón, no resto das vítimas que nós temos recollido, que se sabe que este tipo de detalles de investigación nunca teñen un final, porque sempre poden aparecer novas vítimas, máis cada vez, a medida que vai pasando o tempo e que vamos mallando, non?, facendo unha cartografía da represión sobre o terreno, pois cada vez é máis difícil, non?, que aparezcan novas vítimas mortais, mas sempre é posible, mas xa te digo, a imensa maioría, o 99%, eran homes. Cual é o perfil? Pois mira, o perfil era basicamente un 40% eran labregos, outro 40% podíamos definilos como traballadores e artesaos, pero eran traballadores simbióticos, non? Eran xente, pois, que eran padeiros, que eran carpinteiros, que podían ser obreiros da construcción, ou xente que traballaba de ferreiros ou de zapateiros, mas tamén se dedicaban ao traballo no campo, non? E o resto, a volta do 20%, eran persoas que podían proceder do que sería a pequena burguesía funcionarial, concretamente mestres, xornalistas, algúns funcionarios das forzas de seguridade, pois, os carabineiros, a xente de policía, guardia municipal, non? Bon, este traballo, como tú dis, de investigación, que é un traballo de investigación de microhistoria moi acoutado a unha determinada zona do noso país, da Galiza, feito por persoas da propia comarca, co cual nos facilita, na inmensa maioría dos casos entrar nas casas, non? Porque somos coñecidos, as nosas familias son coñecidas polo resto das persoas coas que queres contactar, pois tenos permitido que ter encontrado a volta de 7 vítimas, que non estaban previamente definidas, non? Nos diferentes informes ou censos, tanto de nomes e voces como no informe da Diputación Provincial de Ourense, o cual isto si o lanzamos a nivel xeral, das 4.000 e pico víctimas, non, que nomes e voces pois ten recollido no seu informe, nos poríamos na Galiza con a volta de 10.000 o número de persoas, non?, que terían sido executadas. Esa é a miña tese, non? A miña tese, desde que empecé con isto, xa fai moitísimos anos, a mí sempre me interesou isto por razóns de tipo familiar, non? Porque os meus avós maternos eran militantes do Partido Comunista e sofreron a represión, pois eu sempre considerei que as cifras que a historiografía académica están moi por debaixo da propia realidade. E nós, no caso concreto da comarca do Val do Limia, así o temos constatado e así o temos demostrado. Algúns destes represaliados conseguiron fuxir, non? Pasaron a Portugal e alí foron acullados, foron refuxiados, non? En distintas localidades, como o caso de Castro Laboreiro, non? Por exemplo. Sí, digamos, unha das características da nosa comarca, que é unha comarca fronteiriza, unha parte dos concellos fan fronteira con Portugal, e isto facilitou que, para evitar fuxir dunha morte segura, centenares de labregos e centenares de militantes tanto das forzas políticas da Frente Popular como do sindicalismo campesiño, pois buscaran acubillo en Portugal. Castro Laboreiro, que pertence ao concello de Melgaço e que fai fronteira. Basicamente co Concello de Entrimo, pois foi unha dos lugares, non, que polas súas características xeográficas, porque estaba perdido da man, digamos, do Estado portugués, prácticamente o Estado non existía, pois foi un dos lugares onde se agocharon durante semanas, meses e mesmo anos, centenares de persoas. E tamén foi aquí donde apareceu, non, o primeiro xerme insurxente de carácter guerrilleiro que operou no Val do Limia entre 1939 e 1943 e que estaba dirixido pois por Víctor García García, un asturiano que tiña sido enviado ao norte de Portugal pola Terceira Internacional após o final da Guerra Civil en 1939 cunha serie de tarefas e que despois por unha serie de circunstancias acabou en Castro Laboreiro e logrou organizar a unha parte dos exiliados galegos da comarca que estaban en Castro Laboreiro, pois máis tamén a unha parte dos asturianos que tiñan tamén buscado refuxio ou estaban en Castro Laboreiro pois buscando unha saída para alén mar após a caída do que era a frente asturiana. O comité da Val da Limia leva meses preparando o que vai ser unha das citas, unha cita moi importante o ano que vén, non? Que será ese primeiro Congreso Internacional da Guerrilla Antifascista na provincia de Ourense, que vai ter lugar, teño entendido, non? En Entrimo a mediados de xaneiro do ano que vén. Non sei como van, Carlos, os preparativos e que nos podes avanzar sobre esta cita tan importante. A ver, unha das grandes iniciativas que en parte quebra o que sería pois, os traballos realizados desde que nos fundamos, porque o noso comité foi criado agora hai exactamente 8 anos, en marzo do ano 2018, non? Foi constituído, entón, o que nós habitualmente facemos digamos, de traballo, non? Anual, pois é un homenaxe anual nos diferentes concellos da comarca, e iso nos ten permitido pois chantar 7 monólitos indicando aqueles lugares da memoria ou lugares da infamia que pasan a converterse en lugares da memoria. Facemos tamén un roteiro anual por diferentes puntos da xeografía da comarca, aparte de facer o traballo, como ben dixeches, de investigación, non? De intentar pois, resgatar do esquecimento as vítimas do fascismo, de intentar restituir a verdade, reparar a xusticia, recuperar a súa memoria, a súa dignidade, e reconstruir a historia dese período, non? Do período republicano, e ponda en valor as conquistas atinxidas en dereitos e liberdades individuais e colectivas, mas tamén denunciar pois, a brutalidade do período posterior, non? A represión padecida contra ese movimento popular organizado polas autoridades, non? Ilexítimas, non? Que emanaron dese golpe do verán do 36, non? Entón este ano decidimos, a Asamblea Xeral do Comité, que normalmente ten lugar a inicio de ano, aprobou convocar o primeiro Congreso Internacional da Guerrilla Antifascista na provincia de Ourense, que vai ter lugar en Entrimo entre o día 15 e o día 17 de xaneiro do ano 2027. Ou sexa, estamos a pouco máis de medio ano, non? Entón, o obxectivo deste congreso pois é intentar correxir, non, certas carencias na investigación sobre un dos fenómenos máis importantes do que sería a resistencia política, non? Neste caso, resistencia político-militar ao franquismo, e donde na provincia de Ourense xogou un papel determinante a loita guerrilleira, pois polas propias características obxectivas da provincia de Ourense, non? Pois unha orografía moi accidentada, unha fronteira enorme con Portugal, todo isto facilitou que esta loita político-militar contra o franquismo atinxise un grado de desenvolvimento que nos permite afirmar que á altura da metade da década dos anos 40 do século pasado, a única frente de guerra estruturada que desafiaba o franquismo no Estado español era a que tiña lugar entre a guerrilla galega e as forzas do exército, Guardia Civil, carabineiros e milicias falanxistas, nunha liña de frente de guerra continuaba desde o Barco de Valdeorras, a parte máis oriental da provincia de Ourense, até a zona do Val do Limia e Castro Laboreiro, non? Porque tampouco podemos entender, digamos, a provincia de Ourense neste caso Únicamente collendo que son as fronteiras xurídicas, non, da actual provincia de Ourense, non? Sino que a provincia de Ourense, do punto de vista guerrilleiro, pois tes que incorporar no seu occidente a parte portuguesa da Serra do Laboreiro e na parte oriental pois as comarcas do Bierzo, da Cabreira e da Seabra, non? Entón, nós o que pretendemos con este congreso é reunir a unha boa parte dos historiadores, dos investigadores, non? Que teñen estudado ou que seguen estudando a guerrilla na provincia de Ourense e, bueno, e temos xa fechado o programa. Van intervir á volta de 26 persoas, digo a volta porque hai algunhas porque aparte de 23 ponencias que se van a presentar de diferentes temáticas, o congreso pois tamén terá un debate, non, sobre, neste caso concreto, o tratamento no ensino do golpe fascista do 36 e a posterior resistencia, un recital poético, unha exposición e tamén unha visita guiada a Castro Laboreiro non? Como vai o congreso? Bueno, o congreso é un congreso moi ambicioso. Temos fechado, digamos, como che dixen antes, o que sería o programa provisorio. Está xa aberto a inscripción, non? Estamos resolvendo todos os asuntos de tipo loxístico, organizativo e financieiro, que serían a asinatura de convenio coas universidades galegas, con diferentes institucións, e buscando, basicamente, nestes momentos, fundos que nos permitan facer o congreso nunhas condicións dignas. Entón, bueno, é algo, xa vos digo, moi ambicioso e, por tanto, moi complexo para unha entidade como a nosa, que é unha entidade que se autoxestiona e que até agora ten funcionado basicamente mediante autofinanciamento de todas as nosas iniciativas son financiadas pois coas achegas económicas non só dos socios e das socias, senón tamén dos familiares e amigos da causa do antifascismo. Pois anotamos esa cita do 15 ao 17 de xaneiro do ano que vén en Entrimo, o primeiro Congreso Internacional da Guerrilla Antifascista na provincia de Ourense. Quedaremos pendentes a ver o que dá de sí esta cita tan importante. Carlos Morais, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe. Unha aperta. Moito obrigado a vos por contar connosco. Un saúdo. Un saúdo. Moi ben, despois de falarmos aquí con Carlos Morais, o presidente do Comité da Memoria Histórica da Baixa Limia, temos un novo convidado neste noso programa aquí entre o Galiporto e a ferida aberta do 36. Atravesamos a raia e falamos xa con Américo Rodríguez, investigador arraiano, estudoso da súa terra, como lle gusta el dicir, con formación superior en informática, profesor durante moitos anos e axudante tamén aí na raia a fundar asociacións importantes como é a de Cal, o Can de Castro Laboreiro e o Núcleo de Estudios e Pesquisa dos Montes de Laboreiro, do Laboreiro, aí no marco, nese marco montañoso. Boas, Américo, como estás? Muito bem, obrigado pelo convite, Germán. Uma palavra também de apreço ao professor José Cid e também deixo cumprimentos ao vosso anterior convidado, Carlos Morais, que teño o gosto de conhecerem. É unha maravilla. Saúdeche tamén aquí Nuria, compañeira miña. Que tal, como estás, Américo? Encantada de falar contigo. Contanos, Américo, aí como bo coñecedor da un pouco do que significou a guerra e o que significou a fuxida para outro lado da raia, que significou, que representou Castro Laboreiro en todo isto? Ora, gosto em falar também com a Núria e a todos os vossos ouvintes. Ora, Castro Laboreiro tem uma situação estratégica geograficamente fantástica, porque tem a raia seca do Marco 2 ao Marco 53, ou seja, entre o Minho e o Lima, entre os rios Minho e Lima, é um sítio de fácil achego, ou seja, é uma zona montanhosa, são 90 quilómetros quadrados de floresta, de montanha, ou seja, onde o passo da Galiza para Portugal é muito fácil, ou da Espanha para Portugal. E eu cresci a ouvir essas histórias, não é? Cresci a ouvir essas histórias e foi um momento complicado para todos. Claro que mais para os espanhóis, para os galegos. Foi um momento também de solidário, foi um momento solidário, ou seja, pessoas desesperadas, muitos não incorporaram o serviço militar, ou seja, não foram à guerra porque se salvaram em Castro Laboreiro, outros não morreram porque estiveram em Castro Laboreiro e alguns até saíram para o estrangeiro. Estamos a falar de um número indeterminado de pessoas, que ainda hoje nós fazemos contas para saber quantos foram. Américo, hai algún estudio que fala entre uns, regularmente, entre uns 500 e 800 refuxiados, máis ou menos, principalmente varóns, homes xóvens galegos. Possível que sim, porque alguns tiveram uma noite ou duas. Nós só damos de conta daqueles que deixaram algum rastro, ou escrito ou oral. O resto, nós sabemos que foi um local de passagens e é difícil quantificar. Ora, em julho de 36, Castro Laboreiro começou a receber gente que não queria ser incorporada, ou políticos, ou, por exemplo, a Eudósia, que era uma professora de Lobeira, que chega em 20 de julho, logo, e essa gente, uns para fugir à incorporação militar e outros, como por exemplo o Baldo, que era o alcaide de Entrimo, porque Castro Laboreiro tem ali uma série de comarcas como tudo próximo, Lóbios, Entrimo, Lobeira, Bande, Berea, Quintela de Leirado, Padrenda, todas estas localidades fazem fronteira com Castro Laboreiro. E é o sítio, quer dizer, é a salvação, não é? Passar para o outro lado da raia. Depois havia alguma rede de conhecimentos do contrabando, por exemplo, e de lojas, do monte, das pessoas se conhecerem no pastoreio, até havia um casamento ou outro, havia familiares, e esta rede vai funcionar, ou este conjunto de redes vai funcionar, e depois a palavra vai passando, não é? Ora, há dois momentos claros dos refugiados em Castro Laboreiro. Há um primeiro momento, que é esta gente que tenta de alguma forma não fazer parte da guerra e fugir, e depois há um segundo momento, depois do fim da guerra, depois da primavera de 39, há um segundo momento com guerrilheiros, gente já com experiência da frente de guerra, ou seja, gente que está ali à espera de se salvar também, mas possivelmente com alguma esperança que digamos que os aliados façam qualquer coisa e Franco, ou seja, cai o fascismo, e todo Castro Laboreiro acaba por ser uma placa giratória e de permanência de muita gente, com dificuldades económicas, não é? As pessoas sobreviviam como podiam, e aí é que há muita solidariedade. É um momento muito solidário, por isso eu falava há bocadinho disso. Como conseguían burlar as autoridades? Porque non hai que esquecer que estaban nese momento en marcha dúas ditaduras, unha en España e outra en Portugal. Como conseguían introducirse nesas rutas e poder sobrevivir nese ambiente tan hostil? A ditadura portuguesa em 36 ainda é macia, é uma ditadura macia. E, num primeiro momento, as forças de segurança vão fazendo alguma coisa, mas não atuam logo, ou seja, não têm uma reação. Claro que há alguns documentos que provam que há algumas movimentações, mas não é nada de grave, porque a ditadura vai depois, vai ser mais musculada com o fim da Segunda Guerra Mundial, em Portugal, mas nessa altura Salazar não está há muitos anos no poder. Claro que Castro Laboreiro tem três postos de guarda fiscal, há três postos de guarda fiscal, e mesmo assim os refugiados vivem. Recordo Castro Laboreiro, para aqueles que não sabem, Castro Laboreiro, as pessoas têm duas casas, uma de verão e outra de inverno, e os refugiados beneficiaram dessas duas casas. Por vezes estavam com a família, mas, por exemplo, quando a família estava na invernia, ou seja, do mês de dezembro a março, eles normalmente estavam na casa de verão. Quando a família mudava para o verão, alguns deles ficavam na inverneira. E isso, ter duas casas de família, facilitou imenso, digamos, o esconder dessa gente toda. Desesperada, não é? Desesperada. O sentimento que eu consegui apanhar, digamos assim, ou ouvir das pessoas mais velhas, Não é muito nítido. Ou seja, eram pessoas que estavam desesperadas e havia no início dificuldade em perceber a situação deles. Claro que aqueles que tinham familiares ali ou conhecidos ajudaram outros que vieram depois, não é? Mas eu penso que se fosse ao contrário era exatamente igual, ou seja, quando nós vemos alguém desesperado, a parte humana nossa, o humano, vem ao de cima. E ali era gente que tinha mesmo que... Era, por vezes podia ser a vida e a morte, não é? Porque há alguém jovem com 20 anos que tem que ir para a frente de guerra pode morrer. Ele a única coisa que quer é trabalhar, é pegar o arado, trabalhar ir com as vacas para o monte, não é? Que na maior parte eram labregos, não é? Eram pessoas ligadas ao campo. Não querem ir para a guerra, obviamente. Os que tinham algum passado político, sim, esse era perigoso, era muito perigoso. Castro Laboreiro passa uma série de figuras fantásticas por Castro Laboreiro, com respeito por todas as outras dezenas de pessoas que ali passaram, mas, por exemplo, falo, por exemplo, em Alonso Rios, ou Armando Mazas, por exemplo, o Chocolito, Eudósia, a professora, que é um conto de fadas quase em Castro Laboreiro, José Alemani, o Papão, alguns alcaides, por exemplo, o alcaide de Rairiz de Veiga, que era Elísio Esteves, ou seja, há muita gente, há jovens, mas também há gente importante, não é? E que transforma Castro Laboreiro num sítio muito especial. Depois de 39 chegam outras pessoas de Lugo, zona de Lugo, leoneses, asturianos e um homem muito importante, Vítor Garcia, Manolo Dente de Ouro, e forma-se ali uma guerrilha que vai criar ali muita entropia até o ano 1943 ainda. E mais tarde ainda há mais gente que continua ali até 48, por exemplo, 47, 48, há algúns casos. Hai dous episodios importantes, non? Si repasamos un pouco a historia do ese movimento guerrilleiro, non, máis organizado, non? Acabas de mencionar o caso do brasileiro, non? De Víctor García, non? Como foi esa caída dese grupo aí alá polo ano 43 en Castro Laboreiro, ou tamén ese bombardeo de Cambedo da Raia no 46? Nós continuamos à volta disso, nós sabemos claramente que em Castro Laboreiro veio um grupo que veio de Vinhais, trazido, ou seja, é o grupo que vem das Astúrias, é um grupo de muita gente, quase 30 guerrilheiros que vêm das Astúrias para passar em Vinhais, em Trás-os-Montes, e Manolo Dente de Ouro vai ao encontro deles para tirar de lá alguns. Esse grupo tem gafas, que é Marcelino Fernández Villanueva, tem Mourão Garcia, César Rio Rodrigues, pessoas conhecidas da Federação de Guerrilhas de Leão Galiza, não é? E ele vai, o Manolo Dente de Ouro, que era amigo de Marcelino, gafas, vai lá buscar um grupo deles. Isto estamos no verão de 1940. E vai buscar um grupo deles e ficam ali muito, muito isolados, porque estão no monte, não estão em casas. Esse grupo de indivíduos com experiência de frente de guerra ficam isolados, estão no monte, e o que vai acontecer depois vai ser alguns atracos a comércios do lado galego, principalmente na Baixa Límia, onde tragicamente morrem pessoas, também morrem guerrilheiros, e este período é um período muito conturbado e que depois vai fazer mexer, digamos, as forças policiais, principalmente em maio de 1943, quando Manolo Dente de Ouro, ou seja, Vítor Garcia Garcia, Tragicamente, para não ser preso, acaba por, nessa discussão, morrer um guarda fiscal no lugar da vila de Castro Laboreiro. Isso vai mudar toda digamos, aquilo que estava a acontecer até ao momento, ou seja, a guerrilha vai ficar mais apossada, não é? As forças de segurança vão estar mais em foco em cima deles. Ou seja, estamos aqui num período muito longo, de 36 a 43, um período de, estamos a falar de uma população de 1000 e tal pessoas, Castro Laboreiro, 90 km quadrados, e que vai ter, digamos, um acréscimo desta gente, não é? Que tenta também sobreviver, alguns com contrabando, outros que recebem víveres e dinheiro da família, a família vai-lhe fazendo chegar coisas e dinheiro, e todos lutam para sobreviver. Quando acaba a guerra em 39, muitos daqueles que estavam ali por causa de não querer ser incorporados, muitos voltaram à Galiza, à Espanha, e alguns sofreram muitos anos de serviço militar, de campos de concentração, ou seja, sofreram as passas do inferno, não é? Ainda. E eses veciños que lles deron acubillo, recibiron tamén escarmiento, foron castigados por prestar apoio a estes grupos de guerrilleiros? Há um caso ou outro de gente que foi presa e que teve processos na comarca de Melgaço. Por exemplo, Eudósia, quando é presa com o pai e com a mãe, que são de Lobeira, a família da casa, a pessoa mais velha, que é António Rendeiro, é preso e é instruído um processo. Há mais casos, é óbvio. Agora, havia uma muita solidariedade entre os castrejos e muita cumplicidade, que foram poucas as acusas que houve. Ou seja, os próprios castrejos ajudavam as pessoas a camuflar-se, a esconder-se no monte, quando, por exemplo, as forças de segurança chegavam-se aos povos eles fugiam para grutas e buracos que existem no monte, próximo dos lugares, não é? E era uma forma de sobreviverem. E isso era a cumplicidade dos castrejos. Segue viva hoxe en día a memoria destes loitadores nesa zona? Ora, o povo esquece as coisas logo. Eu queria deixar aqui uma palavra para um homem que é Ángel Rodríguez Gallardo, o professor Ángel Rodríguez Gallardo, e o professor Román Alonso Santos, que no início deste século, este era um tema quase morto. Claro que tínhamos algumas histórias, aqueles que nos interessámos pela recuperação da memória e por saber mais sobre a nossa terra, porque a cultura hoje também é importante para outras coisas, não é? Mas é pouca gente que se dedica a isto e a recuperar a memória. E o tema estava quase morto no final dos anos 90, porque os mais velhos estavam a morrer, aqueles que viveram a guerra, que conheceram os refugiados, não é? Que interagiram com eles. E neste momento há uma recuperação evidente, porque muita gente tem trabalhado o tema e o tema é interessantíssimo do ponto de vista humano, en todos os aspectos. Uh -huh. É moi interesante, sí, Américo, e un pouco a raíz do que comenta tamén Nuria, a cuestión da memoria democrática do lado de aquí do Leboreiro, do lado norte, estamos sempre a voltas ca cuestión, sempre nos queixamos de que, bueno, pois hai un traballo moi grande que non se fixo e que aínda está por facer. Do lado portugués, xa nos deixas claro que tamén pois foi un esquecemento continuo durante décadas. Para cando pode haber ese centro de recuperación tamén, a cabalo un pouco entre o salazarismo e as influencias que hoube nesa acollida tamén de galegos que atravesaban a raia? É dicir, é posible chegar, sairmos un pouco do ámbito académico e chegar á opinión pública que poida haber bueno, pois unha mudanza nese sentido? Os escritos são importantes, os locais, por exemplo, os esconderijos estarem sinalizados e entrarem no roteiro cultural, por exemplo, de trilhos pedestres e de serem recuperados pela cultura local, não é? Pelas instituições que tutelam a cultura. Por exemplo, casas emblemáticas onde estiveram refugiados e onde aconteceram tragédias e prisões, serem conhecidos. Ora, Ora, isso é um trabalho que está-se a fazer neste momento, ou seja, recuperar todos estes locais, pelo menos os mais importantes, de forma até serem pontos de atração turística. E de criação de identidade, e de forma que as próximas gerações entendam este fenómeno e o valorizem. Pois Américo Rodríguez en directo desde Castro Laboreiro. Tamén Américo é académico do Couto Mixto. Temos que deixar aí ese recoñecemento por riba da mesa, Américo. Sí, con imenso gosto, con imenso gosto. Un placer terte aquí no Galiportos, na ferida aberta neste programa 2. Parabéns polo teu traballo, polas túas investigacións. Graciñas, obrigado polo teu tempo. Unha aperta. Eu é que agradeço tudo o convite e esta oportunidade de falar da minha terra e deste momento que foi trágico para muita gente e que muitas vezes nós não temos a noção deste período mau mesmo, onde morreram pessoas, onde houve também solidariedade, é verdade, mas é um tempo, a história ensina-nos coisas, nós é que temos que as aprender e interiorizá-las, essencialmente. Pois Américo, aquí aprendemos moito contigo. Graciñas, obrigado polo teu tempo. Nada, un gosto, foi un gosto. Un bico. Portugal serviu de refuxio, tamén de pasarela á liberdade para centos de galegos e galegas durante a guerra e a ditadura, pero non todos o conseguiron. Enfrente estaba a Pides, a policía que operou no país veciño entre os anos 45 e 69 durante a ditadura de Salazar e que perseguiu tamén sen descanso os nosos compatriotas. Estudou a fondo a historiadora Raquel Varela, profesora na Universidade Nova de Lisboa e autora da Historia Popular da Revolución dos Cravos. Unha obra, Raquel, a Historia Popular da Revolución dos Cravos, que establece unha mirada nova sobre a revolta do 74 e que pon o foco no papel xogado non só polas Forzas Armadas, senón tamén no poder popular e no movimento anticolonialista que comeza a xurdir nos anos 60, non? Sí, sí, sí. Lo fundamental en nuestra tesis de mi libro y claro, de tanta gente que tiene esta abordaje de la historia popular o de la historia desde abajo, es que nosotros tenemos que mirar la revolución de los claveles de un punto de vista internacional y global. Eso significa que la revolución ha empezado con las revoluciones anticoloniales en Angola en 1961 y que fue una revolución que tiene un carácter africano y ibérico. Cuando digo ibérico, porque Portugal es un país muy pequeño y porque estamos muy aprisionados en una visión burguesa nacionalista de la historia, que fue un poco Portugal y el Estado español de espaldas, voltadas, pero del punto de vista de la historia y de los movimientos sociales, lo que miramos es que durante la dictadura de Salazar y Franco ha habido una ligación profunda para salvar la derrota de la Revolución Española. Era una cuestión de sobrevivencia y el franquismo no ha podido sobrevivir a la Revolución de los Claveles. Creo ter demostrado que el impulso para una transición pactada ha sido en primer lugar el medio de la revolución, el contagio de la revolución portuguesa al Estado español. Había medo aquí a ese contagio, a esa revolución. Sí, claro que sí, y esto estaba en las Fuerzas Armadas, en los periódicos, en la derecha y el centro izquierda. Por eso fue tan importante la negociación de los pactos de Moncloa, incluso para la contrarrevolución ibérica, que es un proceso que se da con la contrarrevolución portuguesa en 75-76, a partir del golpe contrarrevolucionario en Portugal de 25 de noviembre de 75, la muerte de Franco y el haraquiri de las fuerzas franquistas y los pactos de Moncloa y finalmente la adhesión de los dos países a la Unión Europea. Entonces creo que tenemos que mirar del punto de vista ibérico ese proceso y finalmente, claro, todo esto tiene una componente del mundo del trabajo organizado, porque la revolución de los claveles anticoloniales ha tenido por base de la resistencia. la organización de los trabajadores forzados, que eran la base de apoyo a los movimientos de libertación. Y aquí, en Portugal particularmente, el centro de la revolución es el mundo del trabajo organizado, industrial, agrícola e de servicios. Unha revolución aí en Portugal que supuxo un salto de xigante, non, Raquel, para un país que vivía, digamos, moi atrasado despois de medio século de ditadura, pero cun movemento obreiro estudantil, un movemento intelectual moi forte e ademais tamén moi actualizado e moi conectado co que estaba a acontecer nos países da contorna, como é o caso de Francia, non? Sí, sí, sí. Claro que sí. En la verdad, se lo miramos desde el punto de vista internacional, claro que tenemos que englobar todo este movimiento revolucionario y hablamos de una de las mayores revoluciones de todo el siglo XX, casi 3 millones de personas en Portugal y 9 millones y medio estuvieron envolvidos en algún tipo de comisiones de trabajadores, vizinhança, de soldados, de manifestación, de huelga, casi 1.000 empresas en autogestión, decenas de empresas bajo el control obrero. Entonces, este inmenso movimiento, claro que se puede englobar dentro del movimiento revolucionario global del mayo de 68. Sí, hay un movimiento, una huella revolucionaria de los años 60, al final de los años 70 en Irán, en 79 en Nicaragua. E que papel xogaron as mulleres dentro da Revolución dos Cravos en Portugal? Bueno, un papel importantísimo como trabajadoras. Pero Portugal tenía, como todas las dictaduras fascistas tardías, una ideología de la mujer como una madre de campesinos que no tiene los mismos derechos que los hombres. Por tanto, había un patriarcado que la mujer estaba formalmente subyugada al hombre. Y segundo, con la inmigración de los 60, que en Portugal y España va a ser muy semejante, pero en Portugal hay que añadir la guerra colonial de casi 13 años para luchar contra las revoluciones anticoloniales, más de 1 millón de hombres han sido movilizados. Eso va a tener un impacto mayor que en España de la entrada de las mujeres en el mercado de trabajo. Entonces, las mujeres van a ser una parte esencial de la lucha obrera autoorganizada revolucionaria durante la Revolución de los Clavos. Interésame un pouco que analicemos un pouco como discorreron esas dúas ditaduras, non? A portuguesa e a española, que se entrelazaron tamén durante momentos, non? E que foron transcorrendo un pouco en paralelo, non? Porque cando estourou a Guerra Civil Española no 36, ese apoio de Salazar a Franco foi fundamental, non? Durante aqueles anos da guerra, non? Tanto facilitando a entrada de material bélico como a través dos viriatos, non? Deses voluntarios portugueses, non? Que loitaron a carón do bando sublevado, non? Foi importante. Sí, del punto de vista militar ha sido muy importante, pero también del punto de vista de la contrarrevolución social. Entonces, por ejemplo, Salazar ha reprimido brutalmente los militares sublevados que apoyaron un sector. Incluso Saramago lo habla en su obra El año de la muerte de Ricardo Reis. Y también, bueno, hay muchos portugueses que tampoco se consideraban portugueses, porque hablamos de la Federación Anarquista Ibérica. Entonces hay un iberismo socialista, un iberismo anarquista. La gente no se consideraba propiamente de una nación, sino de un programa político. Y han sido muy militantes en la Guerra Civil Española, también en la contrarrevolución, en movimientos contrarrevolucionarios, pero sobre todo del punto de vista militar ha tenido también un apoyo muy importante para el paso de las tropas al inicio de la guerra y después siempre como coadyuvante de la dictadura. Claro, porque de feito a ditadura de Salazar foi un duro obstáculo, non, para aqueles que pretendían fuxir de Galicia a través de Portugal, eses milleiros de galegos que acabaron detidos nos primeiros meses do alzamento cando tentaban cruzar a raia, non? E que eran devoltos a España, incluso conducidos nalgúns casos a campos de concentración aí, non, Raquel? Sí, sí, exactamente. Hablamos de una ligación de los servicios secretos y de la policía política de los dos países que actúan conjuntamente para reprimir la clase obrera organizada, definitivamente, con una. Proximidad muy grande incluso entre las policías, los ejércitos y una estrategia conjunta de la burguesía española y portuguesa y de la iglesia española y portuguesa conjunta. Sí, con episodios durísimos e represivos moi importantes, non? Por exemplo, o rexistrado en Cambedo da Raia no 46, non? Que se saldou con varios mortos, dúcias de detidos, non? Por colaborar coa guerrilla episodios que se foron repetindo ao longo da historia, non? Galicia, muy importante, ese trabajo ha sido levantado por antropólogos y también en Alentejo, en Badajoz, cuando había huidos de la guerra civil devolvidos para ser fusilados por el movimiento, las tropas franquistas, todo eso una historia trágica de colaboración entre los gobiernos fascistas. Claro, a fronteira entre España e Portugal foi sempre un espazo de resistencia, non? Un espazo de incluso de contrabando, de exilio, que se foi reactivando ademais tamén coa Revolución dos Cravos, non? Cando moitos militantes antifranquistas viaxaron cara a Portugal fuxindo do franquismo, non, Raquel? Claro que sí. Eso se pasó y se pasó durante toda la dictadura. Entonces, por ejemplo, muchos trabajadores para huir para Francia e Italia tenían que huir, evitar, tenían que driblar la policía portuguesa, pero también la policía franquista en la raya en los Pirineos. Entonces había siempre ese miedo que estaba por toda la raya. Teño entendido, teño lido por aí que na túa propia casa tamén acollechedes militantes antifranquistas neses últimos anos, sí? De mi padre, sí. En serio? Sí. Sí. Sí, durante la revolución de los claveles de 75, sí. Perseguidos por el franquismo y han sido acolidos por mis padres, lo que certamente me da muchísimo orgullo de mi familia y de su papel. Cuando hoy estamos viendo cómo el mundo está intensificando el capitalismo, los niveles de barbarie, ahora con la aprobación de la pena de muerte para los palestinianos y otras barbaridades, que cuando nosotros nos levantamos, bueno, protegiendo quien lucha, eso es un movimiento extraordinario, sí. Eu que non sei ata que punto a caída da ditadura aí en Portugal acabou acelerando tamén o final do franquismo, dando azos tamén ao movimento antifascista aquí, non? E como condicionou tamén esa revolución, o tipo de transición que se fixo en España? Cal é a túa opinión? Eu he estudado iso con muy detalle. Lo quiero decir que pienso que en el Estado español hay un prejuicio, incluso de los historiadores de izquierda, que han mirado siempre a Francia y nunca a Portugal. Pero en la verdad, toda la documentación diplomática, militar y política demuestra cabalmente que así que empieza la revolución de los claves en Portugal, las élites franquistas dicen hay un miedo, un temor terrible del contagio de la revolución portuguesa al Estado español. Y eso ha sido ampliamente demostrado y en el libro yo demuestro las fuentes donde está plasmado eso, sí. ¿Qué detalles nos podes dar sobre iso, Raquel? Lo digo, las principales dirigentes franquistas, los principales periódicos franquistas y toda la documentación diplomática habla nestes termos que voy a sintetizar. Tenemos que empezar una abertura en España, si no, puede ser que la revolución portuguesa se pase a España. Y eso también lo decía los Estados Unidos y la diplomacia norteamericana, que podía haber un Mediterráneo rojo, que tenía que empezar una transición pactada para evitar unha explosión revolucionaria en España que siga los pasos de... Explicaría un pouco iso tamén a durísima represión que hubo en España neses últimos anos da ditadura e tamén incluso durante a transición? Claro, por iso non podemos hablar de unha transición pacífica. Non hai nada de pacífico en la transición española. Lo que hay es una transición pactada con las direcciones del Partido Comunista y Socialista. Muy fieles a la división de Alta y Potsdam hecha en la Segunda Guerra Mundial. Entonces, el bloqueo de las direcciones del Partido Comunista y del Partido Socialista a un proceso revolucionario en la península ibérica es fundamental para explicar porque al final una de las revoluciones más importantes de toda la historia del siglo XX, la portuguesa, casi durante 2 años los trabajadores en la verdad gobernaron los hospitales, las escuelas, la mayoría de las fábricas del país. Los militares estaban gobernando democráticamente los cuarteles, porque ha sido una revolución finalmente derrotada, que se quedó sola, podemos dicir. Xa, transcorreu xa máis de medio século desde a revolta dos cravos, tamén medio século desde a morte do ditador en España, e o certo que estamos asistindo tanto aquí como aí, como noutros países da nosa contorna, un auxe da extrema dereita, non? Raquel, estase facendo suficiente para frear a ultradereita ou está instalada, digamos, unha perigosa amnesia nas novas xeracións que igual ven moi lonxanas aquelas ditaduras ibéricas? Bueno, yo creo que la historia, aunque está siendo escrita, lo que estamos viendo en los Estados Unidos e Inglaterra es un extraordinario movimiento contra la barbarie, contra la guerra, contra la perseguición a los inmigrantes y, por tanto, contra la extrema derecha. En este momento no lo vemos en el sur de Europa un movimiento semejante. Pero creo que nadie está perdido, nada es definitivo. Y en la verdad hoy el fascismo se reorganiza al nivel internacional, pero su base social es muy más una ausencia de una respuesta de izquierda organizada de que una fuerza de extrema derecha, en mi opinión. Yo creo que la extrema derecha no es tan fuerte social como electoralmente. Y la verdad lo que estamos viviendo es una crisis de la izquierda, una crisis del mundo del trabajo socialista, socialista verdadero, no hablo de los partidos socialistas. Y por tanto, sí, hay una fuerza de la extrema derecha, pero nadie está escrito que vaya a ganar. Los movimientos contra el genocidio, la huelga general en Italia contra el genocidio, la huelga general en Minneapolis, estos son los puntos de esperanza que tenemos á frente de nosotros. Esperemos que sexamos capaces de contela. Pois Raquel Varela, moitísimas grazas por darnos todas esas claves e por acompañarnos hoxe na Ferida Aberta no 36. Gracias, moitas gracias. Un placer, moi boas tardes. Un placer é todo mío, encantada de ir a Galiza gracias. Unha aperta. Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena dentro de ti a cidade, dentro de ti a cidade. A Revolución dos Cravos pillou en Portugal a catedrática de Comunicación Audiovisual Margarita Ledo Andión, que se viu obrigada a exiliarse no país veciño ao ser perseguida pola ditadura franquista debido á súa militancia política. Margarita Ledo, que tal? Moi boas e benvida. Hola, boas. Boas tardes. Que imaxes ten agardada na súa retina despois daquel episodio tan importante daquela Revolución dos Cravos? Bueno, ten sobre todo a experiencia do encontro coa rúa, coas cousas en transformación constante, coa solidariedade. Date conta que eu vou para Portugal como parte de unha organización pouco coñecida, a UPG, quer dicir, non era unha organización convencional dos partidos, digamos, históricos, pero sí que existía xa en Portugal un grupo, sobre todo alrededor de Coimbra, e da revista Vértice, moi activo, e que no 68, por exemplo, o escenificaran Castelao e a súa época e fora prohibida pola PIDE e Ricard Salvat, o director catalán, posto na fronteira. Entón, bueno, había este tipo de sintonía e co recordo son, como che digo, máis que imaxes, porque as imaxes son todas de festa, agás cara ao 25 de novembro xa, este tipo de experiencia en min mesma que pasou a ser e a configurarme, non? Non sei se xa se respiraba a revolución cando chegaches. Eu chego en setembro do 74. Uh -huh. Si, a revolución en abril. E eu, por unha acción política, paso á clandestinidade en xullo. A organización onde estou deciden que é a primeira vez que hai unha fronteira aberta nun país, digamos, da mesma fala, da mesma cultura, e que é interesante situarme en Porto para sobre todo funcións de relacións con outras organizacións, funcións de relacións co exterior. O exterior refírome ás células que había en Hispanoamérica e en Europa. E sobre todo tamén para o aparello de propaganda, porque sabedes que é fundamental para calquera organización clandestina, obviamente. Entón, pois eu chego en setembro do 74. E chego xusto na tentativa do espinolazo, do primeiro espinolazo. E o primeiro que fan, recordo, é levarme a unha barricada na Ponte de San Luis. Entón, esa é a miña primeira imaxe da revolución, unha barricada nocturna e moita xente defendendo co corpo, idealmente, un posible recuo da revolución. Como se produce a túa entrada en Portugal naquelas circunstancias tan complicadas e con que estrutura de apoio contabas unha vez asentada no país? Bueno, é difícil coa perspectiva de hoxe describilo, porque eu paso, realmente pásanme compañeiros de ACO, da organización, da miña organización, recóllenme, entréganme en Porto, non, en Lisboa, a Aluar, coa que había relacións, a Liga de Unión e a Ação Revolucionaria, pero obviamente o meu lugar non era Lisboa, nin onde podía desenvolver o meu traballo, veño para Porto a través de, digamos, dunha organización equivalente ao que sería aquí os cristianos polo socialismo da época, porque eran, digamos, os que estaban moi vencellados ao movimento anticolonial, e póñenme en contacto co movimento de esquerda socialista, que estou durante meses en casas de militantes do movimento de esquerda socialista. Por lo tanto, esos son os meus apoios, digamos, básicos, de base. Mentras eu xa comezo a buscar un aloxamento, comezo a buscar un apartado de correos para recibir información, e teño contactos previos, eso sí, con escritores. E a miña clave e a miña gran axuda foi o xornalista naquel momento. Naquel momento estaba no Xornal de Noticias, despois pasou ao Diario de Noticias, que é Xosé Viale Moutinho, que tiña moita relación con Manuel María, que tiña acabado de escribir unha introdución ao nacionalismo galego, así se chamaba, e que foi o meu gran apoio. E que supuxo emocionalmente para unha persoa tan nova, ao fin e ao cabo, esa experiencia do exilio? Bueno, claro, teño 23 anos cando paso clandestinamente ao río. Bueno, de alguma maneira tiñas asumido esa solitude, non? Porque a partir de aí estaba soa alí. Claro. Que ibas ou non. Tiñala asumido, costaba un certo traballo, pero como tiñas que facer toda unha serie de, digamos, de rutinas ligadas, bueno, pues contactar co PCP, por exemplo, que foi moi importante para nós, e desenvolver toda unha serie de buscar traballo, porque obviamente non tiña outro apoio que non fose o familiar. Neste sentido, a nivel económico. Entón, pois, bueno, tamén tuve un gran apoio por parte da dirección da Facultade de Letras, era Óscar López, o director, o decano, o equivalente aquí ao decano, que era Partido Comunista Portugués, e entrei, foi a primeira vez que se creou un lectorado de Lingua e Cultura Galega, entrei na Facultade de Letras xa a principios dos 75. Entón, é dicir que emocionalmente non te fracturabas porque había moito que facer e porque digamos, a cantidad de acontecementos pequenos e grandes que cada día atravesabas, pois, bueno, mantíñante en pé. Sí que sempre resentía non poder voltar, non? Iso que era unha cousa e, bueno. Claro. Eu imaxino, no, polo momento en que se produce a túa chegada a Portugal, acababa de producirse a revolución, Portugal pasaba páxina despois de 48 anos de ditadura. Eu non sei se vos pensabades un pouco no efecto contaxio, non? Na posibilidade de que tamén en Galicia e en España se abriran a democracia despois de tantos anos de ditadura. Bueno, estábase xa tamén aquí no tardofranquismo con movimentos moi fortes de contestación, con. Con plataformas, se creara ese Consello de Forzas Políticas Galegas, entón, bueno, había xa esa perspectiva. Pero, obviamente, as historias internas e as componentes de cada unha das dictaduras eran tan diferentes, porque claro, obviamente Portugal tiña guerra colonial, que de aí parte todo, non? Claro. Que bueno, aquí se creara o movimento dos militares, a Unión Militar Democrática. Recordo que me mandaran para un programa de radio unha foto e tamén para un boletín unha foto de Fortes na cadea que poñía lonxe de Galicia, lonxe da liberdade. Sí. Naquel primeiro Nadal do 74. E bueno, eles estaban en contacto, pero era moi diferente. E neste sentido, pois, penso que o proceso español de caída da dictadura foi completamente diferente, foi realmente un apaño tras apaño, sabémolo. E en Portugal sí que houbo unha ruptura, que aínda que despois tuvo os seus vaivéns e as súas voltas atrás, queda aí unha impronta de revolución. O certo é que Franco morreu na cama, non? E morreu matando. Non sei como vivíchedes aí en Portugal pois eses últimos movementos represivos do réxime e os fusilamentos do franquismo, eses últimos fusilamentos. Facendo as denuncias todas que se podía facer, houbo un grande comicio no Cine Batalla en Porto, coa representación de todos os partidos, digamos, a esquerda do PS, e saímos en manifestación cara ao consulado español, que non estaba moi lonxe, que estaba protexido por xaimites, por tanques, non? Porque houbera xa un asalto á embaixada en Lisboa. Quer dicir que eu tiña un programa de radio en Radio Clube Portugués, un programa semanal, no norte día a día, e, bueno, pois sacábamos todas estas informacións. Vivímolo así, vivímolo actuando. Uh -huh. Margarita, que crees tamén un pouco que significaba daquelas para toda aquela xente que pensa que os dereitos moitas veces veñen dados, que significaba ser muller política clandestina e tamén por outro lado, non sei, un pouco como valoras o descoñecemento, si é que o había, que pensamos que sí, da problemática existente do lado galego, do nacionalismo galego, como relacionas un pouco aquelas vivencias? É dicir, sempre nos queixamos, non, do lado galego, non nos coñecen en Portugal. Como era daquelas tamén en Portugal a presentar a cuestión do nacionalismo galego? Bueno, cando digo a palabra solidaridade é que é real, porque era sobre o diferente. Tampouco se preocupaban de entender moito, pero sí que entendían que era unha organización irmá, digamos, e nunca tuven problemas nese senso. E tampouco tuven problemas por ser muller, pero eu coido que eso ten que ver máis coa actitude persoal, xa o penso. Eu era xornalista, tamén casi sempre nas redaccións era a única muller, quer dicir que xa podía resultar incómodo en moitos sentidos, pero non resultei incómodo en Portugal. Despois, o que sí había era unha, digamos, unha elite intelectual que sí coñecía o caso galego, que vos dixen, un grupo de Coimbra, de Xaquino Dorado, de Almeida e por aí, e sobre todo había os históricos, os clásicos, en relación co galeguismo, que era Prado Coello, que era Martínez Lapa, que tiñan unha auténtica devoción, e de feito eu organizo no 75 as primeiras xornadas de cultura galega no Porto, na Facultade de Letras e na Cooperativa Árbore ao mismo tempo, e toda esta xente que estou nomeando participa, toda, para alén de persoas chegadas de Galicia. E ademais, recordo que o MFA financia o cartaz e nos cede a película de Velo Universidade Comprometida que proxectamos. E interveñen persoas do movimento que se chamaba daquela Movimento Popular da Canción Galega, xente que despois fixo Milladoiro, que fixo outras agrupacións. Quero dicir que tratábamos de a través de centros e de lugares de referencia, como era a Cooperativa Árbore, que continúa a ser, pois dar a coñecer quen éramos. E dar a coñecer quen éramos pois con conferencias, con actividades, con cinema, Carlos Velo, imaxinádevos, non, de México. E a recepción era boa, nunca houbo agora, pasar de aí a política en curto é moito máis difícil porque a embaixada española facía un auténtico acoso a calquera relación connosco, non? Uh -huh. Cando montei estas xornadas, que ademais houbera financiamento da Fundación Gulbenkian, estamos falando dunha das fundacións máis fortes de Europa, sí. A propia embaixada intentara bloquear que non se fixeran, así. Claro, non lle fixeran caso, obviamente, non se fixeran, pero había ese tipo de bueno, de calquer xeito, coido que durante un tempo ese vínculo. Do antigo galeguismo, a través dos Rodríguez Lapa, do Octavio Coello, pois desdibuxouse un pouco na transición, tamén por digamos, pola mecánica da propia transición e a cantidade de, digamos, de mudanzas a curto e medio termo e todo o que había que facer, e tardou en retomarse unha relación máis ou menos estable, non, con a nivel político con Portugal. Sempre se nos vendeu a idea aquí dunha transición modélica, pero os datos demostran que máis que modélica foi unha transición sanguenta. E aparte que hai outra cousa, estamos coa memoria histórica 50 anos despois. Claro, sí que aínda hai capítulos que aínda seguen sen contarse. É que houbo 50 anos de silencio e estuveron historiadores que narraron e investigaron a represión, porque claro, en Galicia non houbo frente de guerra, houbo só represión, unha represión terrible. Ahora están aparecendo os nomes de mulleres masacradas. Dionisio Pereiro foi condenado penalmente. Quer dicir, estamos falando realmente de algo absolutamente imposto e dunha impostura total. Absolutamente. E cando regresas, despois da amnistía do 76, como foi esa viaxe de volta e como continuaches, como retomaches a túa vida? Bueno, como se pode retomar, porque non é ben, vamos a ver, eu cando me vou estaba na redacción del Ideal Gallego, un periódico que ademais sempre me trataron moi ben, había un director, Rafael González, moi progresista en aquel momento, moi próximo ao galego, era de Sevilla. E cando volto, bueno, volto despois de pasar varias veces, volto xa con un, digamos, con un papel do consulado de Porto conforme tiña dereito ao pasaporte. E páranme na fronteira, viña con miña nai, páranme na fronteira, retiran os libros, cousas típicas a esas alturas. Estamos alí paralizadas, eu lles dixen que chamasen a Vigo e que se informasen de que eu tiña dereito a pasar, o sea que... E bueno, pasamos, acto seguido fui ao Ideal Galego a buscar o meu posto de traballo porque me fora non por razóns profesionais nin laborais, senón políticas. E a resposta é, claro, unha persona xa como ti, marcada, e digo, pero entonces que demócratas sodes? O sea, sí, increíble. Así como te quedas. E houbo compañeros que me apoiaron, pero bueno, a nivel afectivo, non? Gaciño, Luis Pita. E entón decateime de que era imposible para min naquel momento, ou me iban, empezaban os gabinetes de prensa un pouco e así, pero que non era o que para eso non estuve eu 2 anos atravesando fronteiras clandestinas e facendo o que tiña que... Entón, pois, o que si trouxera de Portugal era un modelo de periódico semanal, tipo Expreso, e había outro que se chamaba Páxina, non era Páxina, era, creo que era Semana. Bueno, esos periódicos que son o modelo dos Sundays ingleses, son informativos, non son de opinión, e entón cando me propúxenlle á organización organizar eso, un diario semanal que foi a Nosa Terra, que se funda a final dos 77, claro, que se funda a final dos 77, con un grupo de colegas que estaban formándose todos en xornalismo, uns en Barcelona, outros en Madrid, que estaban todos vencellados, digamos, ao Movimento Nacional Popular Galego, que era como o chamábamos na altura, e presentámoslo o número 0 no 77 e na finais de xaneiro do 78 sai o primeiro número, coincidindo cunha folga xeral, con a primeira gran folga xeral que daquela convoca a INTG, Intersindical Nacional Galega. E, bueno, estuve en 3 anos na Nosa Terra, e despois din un xiro tamén, fume con unha bolsa da Fundación Gulbenkian a Lisboa durante un ano, no 82, fixen mentras no 81 esas convalidacións e a licenciatura en Ciencias da Comunicación con grao na Autónoma, porque eu tiña a diplomatura con grao, pero en xornalismo. E, 82 estuve en Lisboa, ao regresar no 83, pois a nivel de prensa seguía igual, non había ningunha posibilidade de que eu me incorporase aos medios e decidín ir voltar a Barcelona presentándome a unha praza na Autónoma, e alí estiven até o ano 91. E así empezou un pouco a túa experiencia académica, unha experiencia académica, sí, profesional e xornalística moi comprometida sempre, igual que Margarita Ledo, eso desde logo, e que, bueno, que coa que colleitou moitos éxitos tamén dentro do mundo do cine e conseguiu ademais transmitir tamén e axudar un pouco a través dos medios de comunicación, intentar facer ese exercicio de memoria que tanto necesitamos, non, Margarita? Por que é tan importante facer memoria desde os medios de comunicación e tamén desde o cinema? Bueno, porque É como se crean e se engarzan. Se engarza o pasado no presente. E cando ese pasado foi borrado, e cando houbo un corte en seco, digamos, o sobordar ese oco é fundamental. Entón, era, por unha banda, conectarnos coa xeración republicana e con todo o que quedara sen desenvolver, e por outra banda, traballar en tempo presente. E entón eso é un pouco sempre o que fago, que é o pasado no presente. E obviamente a memoria constitúese de datos, é verdade, pero tamén de imaginación e de desexo. Por lo tanto, a memoria ten en sí tamén un punto de utópico que é importantísimo para os pobos, e sobre todo para os pobos negados ou para situacións, digamos, de caos organizado, non? E nese sentido creo que os medios son fundamentais para desenvolver este tipo de tarefas. Despois de todo vivido, non sei como estás interpretando un pouco este ascenso da ultradereita dos negacionismos, e logo teño tamén outra pregunta, non sei si está tan amnésica a mocidade como algúns nos queren facer ver, ti que fixeches aulas durante tantos anos, non, desde esa facultade de comunicación. Está tan amnésica as novas xeracións como parecen? Bueno, coido que comezan a establecer elos con cousas que aconteceron, non? E iso é importantísimo. Así que teríamos que pensar na actualidade da figura de Rosalía, por exemplo, para decatármonos, non? E nas versións que hai do seu traballo e como aínda é unha personaxe imposible de chegar ao fondo desa verdade que ten, non? Entón, eu coido que por ese lado é algo moi importante. Hai sectores que se desenvolveron dunha maneira vertixinosa, non? O musical, a recuperación do encontro, do baile, da danza, que é aquelo que te fai sentir orgullo digamos, na vida pública, non? E na relación cos máis. Entón, eu creo que nese sentido funciona ben. Despois hai outros sectores moito máis mediados por intereses e por políticas, digamos, cortopracistas e bueno, e de parvallada. Entón aí sí que, bueno, pois pode pasar que eu tuve xeracións enteiras galegofalantes e que todos os exercicios eran en galego e agora hai un problema de eso na propia facultade. Cando é a facultade de todo o campus que ten maior uso do galego a todos os niveis, eh? Máis que filoloxía galega, para entendérmonos. Sí, Margarita, sí, íache dicir que é un pouco falando das utopías, non, que comentas con Nuria, evidentemente non sei a mesma persoa nos 70 que hoxe, xa con 50 anos polo medio de experiencia, onde estaba máis lonxe a utopía, daquela ou nestes anos tamén turbios que estamos a viver? Bueno, vamos a ver. Daquela crías que podía haber a transformación total. Críalo. E por eso actuabas. Porque eras nova ou porque eran outros momentos históricos? No, porque eran outros momentos. Bueno, pode tamén contribuir que eras nova, efectivamente a crenza e a emoción é máis E o idealismo un pouco tamén, non? Sí, pasa de modo máis doado, pero eu creo que en cambio a utopía neste momento é moito máis necesaria. De aquí saímos con unha proposta de cambio de modelo ou afundímonos no barco donde nos meteron. Isto non pode continuar así. Hai unha destrucción, hai un sufrimento, hai unha negación de todo o que mal que ben se foi artellando, cando se fala desaparece o dereito internacional, desaparecen aquelas institucións, digamos, monumentais, non? Tipo ONU, por aí, desaparecen na práctica, non teñen sentido. Non hai un solo pacto que se consolide ou que se siga. É realmente o que se falaba antes de capitalismo salvaxe, porque agora xa ese epíteto queda moi pequeno. Realmente é unha auténtica obsesión, unha maquinaria de destrucción que seguramente é nunca a houbo con tal potencia destructiva, obviamente, non? Por razóns tecnolóxicas, pero tamén por razóns políticas. Pero, vamos, menudos personaxes temos aí, non? Esa media dúcia de que van de Locke Marx a Donald Trump. E, polo tanto, aí é cando a utopía é absolutamente necesaria. Quero dicir, é fundamental a posición de Latinoamérica a nivel xeopolítico. Que se hai que defender Cuba, hai que defender Brasil, hai que defender Venezuela, hai que defender Colombia. Porque imaxinádevos o sur imaxinádevos Argentina, non? Que xa vai empezar a correr e atravesar a pé o océano. E Europa ten que dar un xiro, eh? Europa ten que dar un xiro. E hai xa políticos, eu sigo moito, e vos lo recomendo a Dominique Villepin, Que fora ministro durante a guerra de Irak e é antimilitarista e antiguerra, e que sin ser, bueno, e que de unha lucidez e dunha capacidade de argumentación foi o que se enfrentou directamente a Trump, dicindo está facendo algo ilexítimo, algo ineficaz e algo ilegal. Directamente. Entón, bueno, pois quero dicir que esa é a liña europea, de volver a recuperar o seu espazo como tal, o seu espazo político, o seu espazo o que rodea o espazo político, que é, bueno, pois o institucional, o económico, o cultural, e deixarse de dar voltiñas, porque obviamente hai fabas contadas, neste caso que, hai unha frase que de alguén de Maior Zaragoza, que traballou moito aquí con Manolo Dios no Seminario Galego de Educación pola Paz, e falaba sempre da ética do tempo. Hai que facer as cousas cando hai que facelas. Eu coido que neste momento a utopía forma parte de ese horizonte ou ímonos para abaixo, non? Sí. E a última, Margarita, un pouco dentro desta comparativa que nos presta tanto sempre entre Galicia e Portugal, como coñecedora, boa coñecedora de Portugal, xornalista, como dicimos, Margarita é catedrática en comunicación audiovisual, escritora, poeta, investigadora, cineasta Académica. Académica, Margarita, desde tantos vértices, un pouco cal é o cóctel, cal é o resultado que che vén á cabeza cando se che pregunta por que lado da raia fixo os deberes, se é que se fixeron os deberes nalgún dos dous lados a nivel de memoria e de reparación. Un sempre ten a visión idílica do outro lado, non? Vas a Portugal e sempre che din, ai, é que vos sodes mellores nesto e naquelo, desde este lado pois idealizas tamén Portugal. A nivel de reparación, de memoria, non sei, de posibilidades de que tanto tabú e tanto sufrimento non continúe no esquecemento quen o fixo mellor, quen o está a facer mellor? Bueno, eu coido que aí o que os raiotos e as raiotas, a zona da raia é moi interesante tamén nesa reparación e nesa relación, non? Porque, claro, foi unha zona tamén moi castigada e aí houbo aldeas bombardeadas por acoller a persoas fuxidas, non? Quer dicir que nese sentido esa zona, e tamén a nivel literario está tratado o tema, esa zona fixo ese traballo que decides, eses deberes, non? Eses deberes de convivio, de recuperar o que fora borrado, de retornar ao encontro. Para alén desa zona, bueno, hai que traballalo de outro xeito, hai que traballalo de outro xeito, porque xa non é o recuperar a propia experiencia, xinón que hai que, obviamente, enmarcalo no contexto político e na dificultade de, obviamente, de pór en valor o que significa toda esa relación que houbo nun tempo, non? Eu confío moito, eu traballei moito e traballo no espazo lusófono, a nivel de espazo de investigación, non, que abranxe todos os países, digamos, do sistema lingüístico do galego-portugués. Teño que dicir, e isto é así, non é comparable. Non é comparable. Como nos reciben no Brasil aos outros países. En Brasil realmente hai un seguimento dos casos galegos a nivel académico, a nivel de produción científica, a nivel de ciencias sociais, que é onde eu me movo, moi, moi interesante. Xa houbo máis do que hai agora, eh? Tamén é verdade, xa houbo máis. Pero sí que nos entramos na Federación Lusófona de Ciencias da Comunicación, eu presidín en varias ocasións, é rotatorio, non? Todo eso, e foi dende o ano 90, foron 20 anos moi, moi ricaces. Por lo tanto, manteño sempre esa posibilidade do que son estas organizacións intermedias para que as augas volten ao rego, non? Eu creo que é o noso gran espazo en moitos sentidos, non só a nivel cultural e científico, sino a nivel de distribución de produtos, a nivel de miles de cousas. Pois Margarita Ledo, moitísimas grazas por compartir experiencias, por esa mirada sempre crítica que tanto necesitamos e por axudarnos a facer este exercicio de memoria tan necesario. Grazas, un placer. Un placer, grazas a vos. Un bico, Margarita, chao. Chao, un bico. En xaneiro do ano 1961, un poeta militante antifranquista protagonizou un golpe de efecto para denunciar internacionalmente as ditaduras de Franco e de Salazar. Falamos, claro, de Xosé Velo, de Pepe Velo e da chamada Operación Dulcinea, ese secuestro dun barco rebautizado como Santa Liberdade que acabou chamando a atención do propio presidente dos Estados Unidos. Estamos otra vez solos. Solos y encarcelados y en el destierro. Mr. President, what is the official government position in regard to the Portuguese seized ship? El segrest de Santa Maria és una acció duta a terme per 24 homes, 12 espanyols i 12 portuguesos, bàsicament inspirats per Pepe Velo, que és un independentista radical d'esquerres. Velo, además de ser intelectual, era activista. É un fragmento da serie documental realizada por Aser Álvarez arredor da figura de Pepe Velo. Que tal, Aser? Como estás? Moi boas, benvido. Moi ben, moitas grazas a vos por acollerme. Era Velo un idealista ou un estratega? Bueno, hai opinións para todos. Para min era un visionario, era un estratega, un home que, de feito, era tan bo estratega que a súa operación, a operación que ía ser chamada Operación Compostela, non? Ao final chamouse Operación Dulcinea, pero orixinalmente era Operación Compostela. O de Operación Dulcinea foi unha, bueno, unha concesión de Velo a parte portuguesa da operación, non? Que era unha operación, el tiña moi claro que tiña que ser unha operación ibérica. E para min Velo é un estratega no sentido en que el estudiou, por exemplo, dereito internacional público e privado durante varios anos para que esa operación nunca fora considerada un acto de piratería. E, de feito, tivo que enfrontarse aos seus correlixionarios, non? A Galvao e a Soutomayor, porque cando chegaron a Recife, pois claro, eran homes, 24 homes que tiñan que volver a comezar de cero e moitos diles querían coller o diñeiro que había na caixa forte do barco, non? Que había moitos bolívares, dólares, moneda brasileira, pesetas, e Velo aí foi un home nese sentido moi claro e contundente, preparouno todo moi ben, e cando se desclasifican os papeis do Departamento de Estado dos Estados Unidos, en todo momento é considerado un acto político, un acto revolucionario, e así foi tratado en todo momento. Para outra xente, pois sería evidentemente un idealista e mesmo para outros un toliño, claro, porque realmente facer o que fixeron era había que estar un pouco zumbados porque se xogaban o pelexo, e non só el, sino o seu propio fillo con 17 anos, non? O de Víctor Velo, que eu, a min foi algo que me pareceu admirable, non? Eu a primeira pregunta que lle tiven que facer a Víctor cando o coñecín persoalmente en Sao Paulo, cando fomos recuperar os papeis do seu pai, que corrían o risco de perderse todo aquilo, foi que che dixo teu pai cando lle dixeches que querías ir con eles, non? Porque Víctor non ten fillos, non? E que lle dixo? E dixo Víctor, quedouse así un pouco estupefacto, non? Digo, que carallo me está preguntando este? E di, meu pai sorriu. E digo, pois non sabes a xenerosidade do teu pai, non? Que eu si teño fillos, non? E pódome imaginar pois que un fillo de 17 anos me dixera que quería vir na operación, por moito que xa estivera politizado, que xa estaba no Partido Comunista na Universidade de Caracas, que vivira na súa casa os preparativos de toda aquela operación durante moitos meses, anos incluso, e bueno, e así era Velo. Velo era un Quixote, un home totalmente, un poeta, un revolucionario e un visionario, non? Un home, un activista, non? E polo que puideches investigar para este traballo, como se xestou ese secuestro? Que pretendía conseguir este grupo con esta acción? Bueno, o secuestro xéstase, contámolo na primeira peza documental que fixemos sobre Velo, non? Que realmente é a través do Galeuzca. O Galeuzca é o que, digamos, é o prolegómeno do Directorio Revolucionario Ibérico de Liberación. Os vascos e os cataláns financian parte da operación, non se involucran directamente, pero sí que financian parte da operación, conforme investigou o catedrático Xosé Estévez. Eso sí que o sabemos. Si realmente vaise xestando como unha operación na que Velo prepara todo dun xeito moi concienzudo, xa lle digo, estudando moito dereito internacional público e privado para saber como, digamos, neste caso, pois que o acto non poida ser considerado nunca un acto de piratería, facendo todos os preparativos dun xeito moi meticuloso, non? Como era il, pero ao mesmo tempo. Con moitos problemas, porque había moi pouquiño diñeiro, moi poucos medios, había que traballar pois eso, con moita discreción, porque lle estaban seguindo, lle estaban pisando os talóns, mesmo en Venezuela, non? Porque Velo considerábase un tipo moi perigoso, un antifascista furibundo e un home cunha capacidade de organización extraordinaria. E xéstase desde o seu apartamento de Caracas, onde el xa ten unha situación persoal bueno, pois bastante consolidada, director dun colexio privado pois moi prestixioso en Caracas, onde mesmo se formaron algunhas das élites políticas democráticas, unha situación xa consolidada, pero el está pensando que no ano 61 pois eso, non se dá por satisfeito, dicir, con que Franco e Salazar vayan morrer de vellos. Eles o que queren é denunciar en principio a nivel internacional a pervivencia de dúas dictaduras ibéricas, e de aí está pois ese audio que rescatamos de Kennedy, non? Que na primeira rolda de prensa que dá como presidente dos Estados Unidos ten que falar desta operación porque hai cidadáns americanos a bordo. Sí, increíble, pero certo. E despois xa tamén que outro obxectivo, que era o obxectivo inicial, que o de digamos, erguer todo uns movementos de insurrección nas colonias, que aí hai unha parte moi enigmática de toda esta historia que vencella a Velo pois ca súa estadía en Guinea, en Fernando Pó, cando a súa nai o manda pra alí bueno, pois pra quitarlle o Dargadoupas aos falanxistas locais que o querían liquidar directamente. A súa nai era unha muller pois de ideoloxía de dereita, entón manda a Velo unha tempada alí, e non se sabe moi ben que fai, pero sí que el tiña seguramente moitos contactos, había moita xente de Celanova, de Quintela de Leirado, de Padrenda, de Crespos, todas esas zonas da Raia, que estaban en Guinea e Fernando Pó, e posiblemente deixara feitos contactos pra preparar pois esa operación de insurrección que pouco a pouco foran levantando eses focos revolucionarios, pero bueno, todo deu ao traste pois porque houbo a mala sorte de que houbo un morto a bordo, un ferido, e que ademais na viaxe de preparación, que isto é algo que non se sabe, que nós puidemos comprobar tras a entrevista que fixemos con Camilo Mortágua, pouco antes de que morrera no pobro que vivía en Alvito, en Portugal, que tanto el como Galvão, que fixeran unha viaxe no Santa María para ver onde había armas, as barcas lanzadeiras que había e tal, e que Galvão, que parece que se pasou toda a viaxe bebendo whisky, pasando de todo. Ese foi un dos grandes primeiros enfrontamentos con Velo, porque cando lles piden un informe de que tipo de barcas lanzadeiras había, que armas e tal, pois o tipo solta alí un rollo e tal, e Velo se decata de que Galvão é un auténtico botarate e un fanfarrón e un tipo así moi co que hai unha animadversión total dende o principio, pero ten que tragalo, digamos, de algún xeito, porque é digamos, o interlocutor que Humberto Delgado establece para esta operación, e polo tanto o que ten moi claro Velo é que a operación ten que ser unha operación ibérica, porque o barco ten pabellón nacionalidade portuguesa, e porque el era un iberista convencido, e porque as dictaduras estaban na península ibérica pervivindo naquel momento, e eles queren denunciar ante a operación pública internacional pois a existencia destas dictaduras. E dende o punto de vista propagandístico, publicitario, de denuncia, é un éxito total e absoluto. Dende o outro punto de vista de levantar os focos de insurrección popular, pois evidentemente non puideron levar a cabo ese segundo obxectivo. Pero que impacto tivo en Portugal e tamén en Galicia, en España, este operativo? Supoño que as dúas dictaduras gardaríanse moito e procurarían e intentarían silenciar no posible este capítulo. Sí, claro, eles o primeiro que quixeron facer foi primeiro acusalos de piratas, segundo saíron a fragata Canarias e outra a intentar buscar o barco e a fundilo. Por eso Kennedy se implica tanto na operación, porque Kennedy non pode permitir que estes dous tarados que fundan o barco, pero ao mesmo tempo tenos que ter contentiños porque está instalando as primeiras bases norteamericanas na Península Ibérica. Entón, bueno, actúa dun xeito moi sibilino, así moi con moita man esquerda, pero el o que ten moi claro é que a operación é unha operación política, que el ten que protexer os cidadáns norteamericanos e tratar de conter a Franco e a Salazar, que o que menos queren é que se fale desta operación e, por suposto, que se fale de que o capitán, o ideólogo, o grande deseñador de toda a operación é un galego chamado Xosé Velo Mosquera, que se lle foi das mans, non?, de algún xeito, porque o intentaron trincar aquí, xunto co irmán de Mariano Otero Castelao, é torturado, preso, e, bueno, consiguen fuxir por unha serie de avatares grazas á intermediación do Unitarian Service e de Rómulo Gallegos, pero polos pelos, o sea, realmente, entón, bueno, nese momento o que se fai é silenciar total e absolutamente a figura de Velo. Parece que Galvao é o gran cabecilla de toda a operación, e entón eso, dende o punto de vista de Franco, era máis interesante pensar que era un rollo dos portugueses e non un rollo que iba con eles, e pola parte, digamos, do propio Velo, que era un home moi pouco dado digamos, adulacións do seu propio ego, pois de algún xeito el nunca deu a súa versión do asunto para non, digamos, enturbiar para nada o extraordinario éxito, porque a corrente de simpatía internacional que esperta esta operación é tal que non é que teña repercusión en Portugal e en España, donde intentan silencialo e nos medios falan de que los torturadores e los secuestradores e non sei que, o sea, todo pura propaganda, sino que están nos medios de comunicación de todo o mundo durante 12 días, non? E isto é un éxito total e absoluto de moi pensado, moi meditado, moi preparado por Pepe Velo e a súa man dereita na operación, que curiosamente non é un galego, sino que é un xornalista moi noviño daquela, que era Miguel Urbano Rodríguez, un portugués, un home que estaba morando daquela en Sao Paulo, que traballaba nun medio de comunicación moi importante en Sao Paulo, e que nada máis, que ademais estaba nas antípodas ideolóxicas, no? Porque era un furibundo comunista e Velo non o era, pero sin embargo conectan dun xeito total e absoluto e é o que leva canda Velo pois toda a campaña de comunicación que se fai dende o barco e bueno, e os que logran pois un éxito extraordinario a nivel de denuncia de que no ano 1961 hai, con connivencia de todas as democracias occidentais, perviven dúas dictaduras na Península Ibérica totalmente anacrónicas que siguen matando, torturando e bueno, e polo menos que os demócratas do mundo enteiro pois se enteren de que hai xente que non se dá por satisfeita con esa situación e eu creo que ese é o grande éxito de Pepe Velo non? Boas a ser, son Germán. E ata que punto podemos dicir tamén que un pouco pode existir ou non o sei, conexión tamén entre este movimento, entre este secuestro, en pleno comezo tamén das emancipacións coloniais da parte portuguesa, é dicir, foi un pequeno gran xesto tamén que, bueno, un pouco xa axudou en parte a que tamén se vira isto desde as colonias ou non chegou a tanto calado? Digo porque a repercusión chegou a Kennedy. Por suposto que sí, o sea, o Santa María na historiografía portuguesa, o sea, é unha das gran cousas que máis satisfeito estou é que, primeiro, que por primeira vez, se ti te metes na páxina web da RTP e buscas Xosé Velo, aparece cando foi no ano 2022, non? Que eran os 50 anos da súa morte, o Pepe Velo como grande ideólogo da toma do Santa María. E isto é algo moi importante, porque eso ata agora nunca se falara. Sempre pensábase que Galvao, que fora el o grande cabecilla, porque el falaba inglés, entón moitas veces erixiuse en voceiro do grupo, e polo tanto, Velo, que non falaba inglés, nese sentido, como nunca quixo, digamos, eclipsar a figura de Galvao, sí controlalo, porque era un tipo que era un auténtico botarate e unha vedette histriónica, non? Como tan ben a define Xavier Muntanyà, pero que sí está xa dende hai moito tempo, digamos, é unha convención, é que. O Santa María, o Santa Liberdade, a toma revolucionaria do Dril, do Santa Liberdade, é o principio do fin do salazarismo. O sea, demostra que 24 homes poden poñer en xaque as dúas dictaduras ibéricas, poden poñer a toda a opinión pública internacional en contra de dúas dictaduras e a favor dunha acción revolucionaria comandada por 24 homes demócratas, tanto galegos como portugueses. E isto é un exitazo extraordinario, non? O que non se sabía e o que de algún xeito, pois, humildemente nos tratamos de chegar a esclarecer no ámbito portugués é que o grande ideólogo desta operación era un galego chamado Xosé Velo e non un fantasma auténtico chamado Enrique Galvao, que, digamos, foi un mal menor no sentido de que Velo o tivo que comer con patacas porque así llo designou Humberto Delgado, aínda que houbo unha enorme animadversión dende o principio, e efectivamente a súa intuición non lle fallou, non? Porque primeiro eso, esa operación de previa de preparación da operación que fixeron il e Camilo Mortágua e que o tipo non fixo o seu traballo ben, o sea, dedicouse a beber whisky, a ligar cas americanas que iban no barco e tal, polo menos contaba Camilo Mortágua en lugar de facer o traballo, cando os medios eran tan limitados, había tan pouquiño diñeiro e tal, non? Co cal xa foi, o inicio foi moi malo e despois o remate seguiu sendo malo, porque xa che digo, o sea, Velo, no momento en que eles chegan a Recife o día 2 de febreiro de 1961, día de Yemanjá, da deusa dos mares, non? E son aclamados por unha multitude no porto de Recife, tense que enfrontar tanto con Galvao como con Soutomayor, e dille por enriba do meu cadáver si queredes levantar, digamos, o diñeiro que hai aquí nesta caixa forte, porque sería tirar por terra todo o esforzo que fixeran e toda a estrategia de que fora unha operación política e non unha operación de piratería, porque no momento en que eles roubaran un solo céntimo do que había naquela caixa forte, o acto podía ser considerado un acto de piratería segundo as leis do dereito internacional. Claro. Entón, nese sentido, Velo, pois bueno, rematou sendo expulsado do dril, mira que paradoxa, polos outros dous, non? Que eran o directorio, digamos, que era ese triunvirato, e os outros dous se alían e acaban expulsando a Pepe Velo, que endexamais quixo pois eso, botar por fora como botaron os outros dous, non? Tanto Galvao como Soutomayor despois escribiron os seus libros dicindo yo secuestré en Santa María, e el outro pois tamén con un rollo totalmente haxiográfico, non? Exaxerado, un montón de imprecisións e cousas, e realmente a única parte da versión de Velo que coñecemos é a versión que deu o seu fillo Víctor, que publicamos no libro de Xosé Velo, Textos escollidos, que é unha autoentrevista que se fai Víctor con aquelas preguntas que lle gustaría que alguén lle fixera, dando pois a versión que el coñecía, non, do asunto, que é a versión pois máis próxima ao seu pai e a todos os preparativos que el viviu e a ir a bordo do barco durante a operación tamén. Sí, por todo o que comentas, a ser, podemos dicir que quizá esa figura de Velo que se está traballando, tú eres un documentalista aí especializado en Velo, este libro que tamén esas memorias, bueno, pois un pouco ese traballo de Love, Velo, podemos dicir que é un quizáis máis nomeado ou máis recoñecido dentro de historiografía portuguesa mesmo que do lado galego. Non, eu penso que Velo xa está máis ou menos coñecido, o sea, coñecido dentro dos... Eu creo que o máis importante de todo este traballo que fixemos nós, máis alá da páxina web de xosevelo.org, sí, ou do proxecto Love Velo, desa exposición que estivo nun montón de lugares e que viaxou, que realmente o que conto é a miña historia de amor, non? Por eso xogo co de Love Velo, non? E porque é unha historia de amor que me levou, claro, que me levou a facer moitísimas tolerías. A primeira tolería que se fai por amor, neste caso, que eu fico totalmente fascinado pola figura de Velo cando eu fago o meu primeiro documentario sobre Celso Emilio Ferreiro, descubro a figura de Velo, paréceme que é unha figura a rescatar, e sobre todo cando me lanza un SOS Víctor, nun momento no que xa estaba comezando co Alzheimer, pero eu non o sabía, el hoxe vive nunha residencia para enfermos de Alzheimer e non lembra absolutamente nada de toda esta historia, Nin lembra, bueno, ten que vivir alí na residencia, estou en contacto coa súa sobriña e coa súa familia que o teñen moi ben cuidadiño e tal. Belo lánzame un SOS dicíndome que, bueno, que o van a desafiuzar da súa casa e que o arquivo que ten, que el que mo confía e que si podo ir a buscalo. E esa foi a primeira cousa que fixen sin pensar, largarme a Sao Paulo, estar con Víctor, coñecer o seu relato, xa estaba, digamos, comezando co Alzheimer, e o seu arquivo está aí, no arquivo da Diputación de Pontevedra, para que calquera estudante universitario, investigador, investigadora, historiador, que queira facer unha tese, unha tesina, e ogallá teña interés en debruzarse sobre unha figura tan extraordinariamente importante como Xosé Velo, que bueno, que eu creo que se fixo un traballo extraordinario, pero que el o merece, que despois, ademais, non só que el o mereza, sino que precisamos tamén que figuras como a de Velo sexan coñecidas, porque precisamos referentes antifascistas no século XXI, xente que, bueno, que puxo por diante os seus ideais para hipotecar a súa vida e a da súa familia na loita contra o franquismo e contra o salazarismo, non? Eu creo que isto é algo digno de destacar e de facer memoria, non? Unha figura complexa con moitas aristas, que coñeceu en primeira man o que é a represión, non? Unha figura moi comprometida, fundador das Mocedades Galeguistas xunto a Celso Emilio, que foi detido, encarcerado máis de unha ocasión, torturado, que estivo fuxido en Portugal e que coñeceu tamén o exilio, é dicir, el viviu absolutamente todas as caras da represión, non? Sí, efectivamente, moi pouquiño tempo. Eu falo deso, o sea, por que non é lembrado Velo? Pois porque era un animal político, eso ninguén o pode negar, o sea, un animal político con mayúsculas, pero Xosé Velo nunca foi un animal de rabaño. E neste país, cando non eres un animal de rebaño, pois pasa o que pasa, non? Mantívose sempre na órbita do galeguismo, non? Co que comeza de mozo, pero nunca se puxo aos dictados de ningunha organización. Foi un tipo sempre moi independente nese sentido, non? Un home que non atopou acubillo nin deixa herdeiros políticos, entonces, bueno, pois é un tipo moi descoñecido a pesar de eso, de ter vivido en primeira liña toda a República, a guerra, a resistencia antifranquista, tanto no interior como no exterior, e non só vivir un exilio, sino vivir dous exilios. Sí, o primeiro en Venezuela e o segundo claro, en Brasil, bueno, non? Tres incluso, non? Con esa estadía moi pequena, non? Que tiveron en Portugal grazas a intermediación de Rómulo Gallegos, pois que xa a pide os trinca alí no English Bar en Estoril e o querían largar xa de volta para España, que tería sido o seu final e o de Mariano Otero Castelao, do seu grande amigo curmán de carnal de Castelao, non? Entón, bueno, sigue sendo unha figura pois pouquiño coñecida. Eu outra das cousas que estou moi contento, a verdade, é que este ano se vai, digamos, vai a dar un salto Velo, porque sí que vamos a conseguir que a súa historia, o mellor do seu arquivo, que é un arquivo pois eso, moi incompleto, moi fragmentario, porque el morreu dun cancro de pulmón moi noviño, ademais foi algo fulminante, non lle deu tempo nin de transcribir moitas cousas, nin a el, nin á súa familia e tal. Entón conseguimos pois o que, bueno, pois un pouco os restos dese incendio a 37 graos, non? Que el decía que era que fora a súa vida, non? Pois os restos dese incendio foi o que nós puidemos recuperar no Brasil, aínda así é material moi valioso, e con todo iso fixéramos ese libro de Xosé Velo, Textos escollidos, e ahora conseguimos que a editorial Renacimiento se interesara por este proxecto e que vai a saír para todo o Estado un número especial que se vai a chamar así, Xosé Velo Textos Escogidos, donde unha edición trilingüe, que é a primeira vez que na Biblioteca del Exilio, que é unha colección moi prestixiosa da editorial Renacimiento, vai a saír pois esta publicación e que sí que é un salto, non, de dar a coñecer unha figura como a de Velo, xa non só en Galicia ou en Portugal, sino tamén en España, non? E isto sí que estamos, bueno, pois contentos e con eso pois xa pecharíamos, digamos, un pouco este. este ciclo de tantos anos, non? Detrás da figura de Belu e tratando pois de devolverlle o que merece, non? Que é pois polo menos ser coñecido e ser recoñecido polas novas xeracións, non? Pola xente nova, que eu creo que é o máis importante, que saiban que hai referentes, non? En quen mirarse hoxe, non? Pois Aser Álvarez, moitísimas grazas por axudarnos a coñecer moito mellor a figura de Pepe Velo. Moitísimas grazas por acompañarnos hoxe aquí no Galiportus en a Ferida Aberta no 36. Nada, graciñas a vos, dicirvos eso, que tedes aí accesible a web, e animar, pois eso, a investigadores e investigadoras a que é unha figura que paga a pena debruzarse sobre ela e que está o seu arquivo dispor de quen queira comezar ese traballo, que aínda queda moito Pepe Velo por peneirar, por rescatar e sobre todo por divulgar, por dar a coñecer que precisamos referentes antifascistas hoxe máis ca nunca, non? Desde logo. Que diría Velo si levantara a cabeza hoxe? Non? Se vira o borrado da pintada de Celanova. Bueno, eso xa me imagino que sería, sí, unha pintada que por outro lado, que eu saiba non hai ningunha denuncia, non cursada de ningún tipo, non? Ningunha denuncia nun xulgado, que é como se denuncian as cousas, non? Polo Polo sí, increíble que eu que parece que non pasa nada, ante non? Ante un atentado deste calibre, pero bueno, todo vale, non? Pero bueno, isto indícanos un pouco, hai dúas cousas que eu sempre pensei. Unha é a desa pintada de adiante semanario, non tan, pois eso, tan desprotexida e tan pouco valorada, non? Que para nós foi dende o ano 2012, lémbrome cando eu fixen o documental sobre Celso Emilio Ferreiro, que xa fixemos un grafiti noutra zona nun muro de bloques, non? Alí no centro de Celanova, ante a previsión de que isto puidera acontecer, xa fomos uns visionarios no ano 2012. E por outro lado tamén outra cousa que sempre me chamou a atención é que a rúa Pepe Velo, non? A única rúa Pepe Velo é unha rúa sin saída, non? Que está en Celanova e que nunca tivo saída nin ten saída actualmente, non? Xa cando a fixeron, é que tamén me parece algo moi sintomático pois bueno, pois sí. do país que temos. Bueno, de que si Pepe Velo, que era un tipo así moi retranqueiro, pois levantara a cabeza, pois hoxe seguro que bueno, que non sei que diría, o sacho ese co que aparece na foto, non? Co que se me apareceu en soños varias veces sí, para dicirme que había que facer este traballo, non? Que para animarme, non? Un pouco a facer estas tolerías que fixemos por amor, que foi, pois eso, realmente un placer facelo porque cando unha historia de amor como esta se ve correspondida no sentido de que ves a un home dunha peza, un tipo coherente, a un home que sempre tivo por diante os seus ideais, non os ditados de calquera organización, o seu instinto, a súa conciencia, pois no mundo no que vivimos, pois para min foi un alimento para a miña alma, para o meu espírito, e despois a amizade con Víctor Velo, non? A quen lle estarei sempre eternamente agradecido pola súa confianza, polo seu agarimo e porque hoxe, desgrazadamente, el xa non podería contar esta historia, e nós aínda tivemos a sorte de poder estar con il e el tamén sentirse valorado, querido por xente nova de Galicia que quería recuperar a figura do seu pai e que bueno, que sei que nos está eternamente agradecidos e nós el tamén e a súa familia, non? Pois así que nada. Aser Álvarez, parabéns polo conseguido, segue facendo tolerías, eh? Un placer, Aser. Bueno, nada, graciñas a vos. Ata outra. Veña, un abrazo. Chao, chao. Moi ben, pois ata aquí chegamos. Esperamos que vos gustase tanto casi como a nós, Nuria. Sí, a experiencia desde logo foi bárbara, Germán. Moitísimas grazas a Carlos, a Américo, a Raquel, a Margarita, a Ser e, bueno, especialmente a ti, Germán, por acollerme tamén aquí nestes estudos de Radio Allariz. Moitas grazas tamén a Carlos Durán, que estivo na dirección técnica durante este programa especial que fixemos entre Galiportus e a Ferida Aberta no 36. O placer foi noso, como dicía outro, nós só puxemos o recipiente, graciñas a ti por encher. Por encher con temática tan rica e por sumar tamén ao Galiportus esta, bueno, pues esto que nos gusta tanto, que son as diferentes visións con xente tan interesante a falar de represión franquista, de raya, de recuperación da memoria democrática. Foi un gusto enorme, tamén unha gran aprendizaxe para min, así que ameazo con repetir, eh? Un bico, graciñas. Un biquiño. Moi pronto volveremos con máis historias como estas. Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, iVoox, YouTube e Apple Podcast. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.